Presidenta da Diputación Provincial de Pontevedra, Presidenta da Diputación de Lugo, subdelegada do Goberno, alcaldes, alcaldesas, Secretaria Xeral de Turismo, autoridades, amigas e amigos. Estamos en pleno Ano Santo, en un Ano Santo diferente de todo o que tiñamos pensado, pero un Ano Santo que está collendo ritmo día a día. A Plaza do Obradoiro, Santiago, os múltiples camiños de Santiago están revivindo. Cada día vemos como o número de peregrinos e turistas se vai recuperando. Vimos como o pasado 24 de xullo foi o día récord de peregrinos desde o ano 2019, polo tanto, quere dicir que as cousas van recuperando o color que nunca deberon deixar de ter. Tamén o vemos na ocupación hoteleira e o vemos nas reservas, sobre todo para os meses de setembro, outubro e novembro. É verdad que esta quinta ola, de alguna maneira, está supoñendo un certo frenazo, pero tamén é certo que o avance enorme que está experimentando a vacinación nos está permitindo afrontar este futuro a corto plazo con un optimismo importante. Hai moi poucos días, o pasado domingo concretamente, en este mismo hostal se reunía o presidente do Goberno de España, a vicepresidenta de Economía, varias ministras e ministros que desempeñan labores importantes dentro do gabinete, o presidente da Xunta, o propio arzobispo, o rector, o delegado do Goberno, e eu mesmo para aprobar o programa de actuacións do Real Patronato da Cidade de Santiago do 2021 ao ano 2032, acollendo os 3 anos santos, 21, 22, 27 e 32. En ese programa se reflectía en todas as intervencións, tal como se ratificou despois no acto de entrega das medallas de Galicia, que o Ano Santo, o Xacobeo, os múltiples camiños de Santiago e a propia cidade de Santiago son unha referencia para o conxunto de España e para Galicia tamén, por suposto, pero tamén para o conxunto dos españoles. Seguramente a España que hoxe conocemos sería un país diferente, moi diferente, se non houbera existido Santiago e os camiños de Santiago. A través dos diferentes camiños de Santiago se foi unindo e articulando o noso país. Desde ese punto de vista é perfectamente lóxico e normal que desde a súa Majestade o Rei, desde a Xefatura do Estado, o Goberno da Nación e o Goberno de Galicia, que todos traballemos xuntos na protección dos camiños de Santiago e na difusión dos camiños de Santiago. Pero algo extraordinariamente importante é que o significado dos camiños de Santiago é un significado compartido por galegos, por españoles, pero non só por nós, por portugueses, por franceses, por alemanes, por ingleses, por personas de múltiples nacionalidades. No ano 2019, está aquí Nava, que o mellor me pode corrixir ela, recibimos peregrinos de 182 nacionalidades, se non me equivoco. Iso quere decir que os camiños de Santiago trascenderon fora de Europa, en América, en Asia, en África e en Oceanía. Hoxe hai peregrinos que fan os diferentes camiños de Santiago. Por lo tanto, se convirte en un valor universal. Destacaba o Rei e o propio presidente de Goberno nas conversacións que tuvemos, por exemplo, que nas reunións co presidente de Corea. Bueno, e por certo, me informou tamén o embaixador de Xapón, que estes días estuvo compartindo con nós, estes días que o primeiro ministro de Xapón, Shinzo Abe, por certo, e o propio emperador de Xapón estuveron en Santiago. Seguramente non hai outro valor universal máis importante que os nosos camiños. Por eso, señora ministra, estamos moi contentos de tela aquí, estamos moi contentos de ter o secretario de Estado de Turismo con nós, porque é a expresión do compromiso de España, do compromiso de Galicia cos camiños de Santiago, por lo que significan desde o punto de vista simbólico, pero tamén polas consecuencias que se derivan de estos camiños. Centos de municipios de toda España, de Portugal, máis de 150 de Galicia, teñen en moitos casos como actividade económica principal a derivada dos camiños de Santiago. E os camiños de Santiago son un revulsivo para a súa economía. Por lo tanto, o pasado, o presente e o futuro
se atopan aquí unidos. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Non poderei estar en toda a sesión e me quero disculpar nin eu nin o concelleiro de Turismo porque estamos no pleno da Corporación Municipal. O último xoves de mes ten esas coincidencias para moitos concellos, pero estaremos moi pendientes do que aquí se debata e, desde logo, moitas grazas por compartir con nós este tempo. Mais nada pola miña parte. Buenos días, ministra, alcalde, muchísimas gracias por acogernos en Santiago, presidentes, presidenta de la Diputación, alcaldes, alcaldesas, directora general, subdelegada. Bueno, amigos todos, para nosotros es un día muy importante, para la Secretaría de Estado y para el Ministerio hoy es un día muy importante. Como consecuencia de la pandemia, empezamos a trabajar en este plan de modernización, de competitividad del sector turístico. Cuando empezamos a hablar de los retos de nuestro sector turístico a futuro, teníamos muy presente la importancia que debía de tener los caminos de Santiago en esa apuesta de futuro del turismo en nuestro país. Sabíamos, y lo ha explicado perfectamente el alcalde, que los caminos de Santiago nos explican a este país, al conjunto de España, como pocas otras cosas. Sabíamos que teníamos una apuesta por delante, por crear no solo lo que ya tenemos, que son recursos infinitos en torno a los caminos, sino conseguir construir un relato de país, crear un producto, una experiencia única, para que, además de todos esos visitantes que en el 2019 vinieron a visitar España para hacer los caminos, se convierta realmente en ese referente internacional de gastronomía, cultura, patrimonio, naturaleza que queremos. Esta es una propuesta integral, así la hemos querido concebir desde el principio, una propuesta que incluye distintas formas de abordar la consolidación de la experiencia turística de los caminos, desde la sostenibilidad como un elemento distintivo del turismo que tiene que venir, desde la promoción en los mercados emisores, mercados internacionales, desde la conservación de nuestro patrimonio, desde las nuevas tecnologías. La apuesta por las nuevas tecnologías nos ha de ayudar a consolidar la experiencia de los caminos, la experiencia del viaje a través de los caminos de Santiago y a través de esa consolidación de los agentes fundamentales que participan del Xacobeo. Y se hace una inversión histórica. Nunca desde un gobierno del Estado se ha hecho una apuesta tan decidida, con tantos recursos, con el Camino de Santiago. Nunca, como ahora, se han destinado 121 millones de euros para consolidar los caminos desde el punto de vista turístico. Y lo hacemos sabiendo que esto, como empezaba mi intervención, tiene que ver con la oportunidad que nos dan los fondos de recuperación, transformación y resiliencia, la capacidad que tenemos gracias a los fondos Next Generation, la capacidad que tenemos para la conservación y la puesta en valor de los caminos, para impulsar y recuperar en un momento como el actual, y me alegra escuchar del alcalde de Santiago cómo empezamos cada vez a ver más peregrinos, a ver cómo la reactivación del turismo es una realidad y cómo somos capaces de que los caminos de Santiago nos unan como país en torno a nuestra oferta cultural, patrimonial y experiencial, una oferta que no tiene igual en el mundo. Y lo hacemos con unos objetivos muy claros, unos objetivos
que hacerlo además en una ciudad, en donde configura un poco toda esa experiencia turística como es Santiago, nos ayuda a explicarlo mucho mejor. Lo hacemos para apoyar la sostenibilidad, los proyectos de sostenibilidad y consolidar el producto turístico, pero lo hacemos también sabiendo de la importancia que tiene los bienes culturales en los caminos, la capacidad que tiene España de proyectar sus bienes culturales, muchos de ellos relacionados con el uso turístico, la oportunidad que nos dan las nuevas tecnologías para mejorar la experiencia del peregrino, la capacidad que vamos a tener muchos alcaldes y alcaldesas que nos acompañáis hoy en este acto, la oportunidad que nos van a dar las nuevas tecnologías para que el turista, el peregrino, pueda disfrutar mucho mejor de esa experiencia y todo eso sacarlo a nivel internacional. Voy a relacionar de manera muy breve, sin dar mucha más información. Yo espero que se explique por mucho de lo que viene recogido en las transparencias y de lo que podamos ofrecer a continuación. La primera gran inversión tiene que ver con planes de sostenibilidad turística en destino. Ayer el Gobierno de España, en colaboración con las comunidades autónomas y por unanimidad, se aprobó la estrategia que recoge precisamente la figura de los planes nacionales, siendo en este año, el Xacobeo, el plan nacional a abordar desde la estrategia de sostenibilidad turística en destino. Se van a dedicar 45 millones de euros de los recursos dispuestos en esa estrategia para mejorar, para transformar el destino de los caminos, todos esos destinos por los que transita el peregrino. Vamos a poder intervenir de una manera integral, incorporando desde opciones de eficiencia energética, mejorando aspectos de movilidad, trabajando directamente en el destino en materia de competitividad o desarrollando ámbitos concretos para reducir el impacto, como lo hicimos ya con el plan de sostenibilidad que se aprobó en la convocatoria ordinaria del año pasado aquí en Santiago y que nos permitió, y lo están haciendo desde el municipio, mejorar la gestión de los flujos de los peregrinos y al mismo tiempo poner en valor todo el municipio, algo que nos tiene que permitir que el peregrino conozca no solo los elementos más distintivos de nuestros destinos, sino el conjunto de nuestra oferta turística. El producto turístico, la experiencia, es sin duda algo por lo que tenemos que apostar a futuro. Es algo que nos va a permitir desestacionalizar, que nos va a permitir diversificar, trabajar con esa experiencia turística en pequeños municipios, en los caminos directamente, que nos va a permitir trabajar con las asociaciones de los municipios del camino, con asociaciones de los pueblos más bonitos de España, con fundaciones que llevan tiempo mejorando la accesibilidad y el trabajo, y no solo el trabajo de quienes se dedican a los caminos, sino también la experiencia del peregrino. Y qué duda cabe que lo vamos a hacer también con los proyectos para el mantenimiento y la conservación del patrimonio histórico. Más de 65 millones de euros, de los que más de 22 millones se van a dedicar a la conservación y al patrimonio en Galicia, que nos van a permitir poner en valor ese inmensísimo recurso, esa riqueza que tiene España por ofrecer a sus visitantes nacionales e internacionales, y todo ello integrado en esa apuesta sin duda estratégica nacional con los caminos de Santiago. Hay una relación, podéis ver algunas de las intervenciones en las que vamos a participar, por ejemplo, la Catedral de Mondoñedo, donde se va a intervenir como parte de este plan de conservación y mantenimiento del patrimonio histórico y cultural de los caminos de Santiago para mejorar precisamente esa oferta. Y las tecnologías nos tienen que acompañar, lo he dicho, las tecnologías, el destino turístico inteligente tiene que ser un aliado en el futuro de la oferta turística. La propuesta que podamos hacer en nuestros destinos utilizando el uso de los datos, la capacidad que nos dan las tecnologías para mejorar no solo la experiencia, sino también para aportar, para apoyar a los alcaldes, a las alcaldesas en la gestión del flujo turístico,
lo tenemos que saber aprovechar. Y por eso, y en septiembre, la Secretaría de Estado va a sacar una convocatoria en colaboración con Segitur, y yo agradezco personalmente a su presidente, que hoy nos acompaña, una convocatoria para apoyar al destino turístico inteligente de Los Caminos, dotada de 5 millones de euros. Y finalmente acabo por una referencia a la promoción. Esto no serviría de nada si todo este esfuerzo que estamos haciendo por mejorar esta experiencia turística, por mejorar nuestros caminos, por mejorar el recurso de nuestros caminos de Santiago, no somos capaces de contárselo en los principales mercados emisores, tanto los de proximidad en Europa, que claramente ya conocen y disfrutan, pero cada vez más también lo hacen los mercados lejanos. Y comentaba el alcalde de Japón, Corea y de otros tantos países que han encontrado en el Camino de Santiago y que tienen que encontrar en los caminos de Santiago, una experiencia única en su propuesta turística. Lo vamos a hacer con acciones dirigidas a los negocios que nos permitan trabajar directamente con operadores. Vamos a desarrollar 20 viajes de agentes, 30 viajes de prensa, actuaciones concretas en mercados. La semana pasada ya la ministra estuvo presente en Estados Unidos trabajando una oferta concreta, la oferta concreta de nuestro recurso turístico. Lo vamos a hacer también con publicidad directamente con el peregrino, con el turista, con recursos propios. Lo vamos a hacer con un recurso que ya está operativo y que inauguraremos, que es el Centro Multimedia Interactivo de la Plaza de Roma, que nos da una capacidad de proyección de todo lo que ofrece el Camino de Santiago como nunca antes lo habíamos hecho. En definitiva y en resumen, esto nos va a permitir participar y colaborar, y yo creo que esto lo vamos a escuchar a lo largo de todo el día. Hoy estamos presentando un plan de todos, de las comunidades autónomas, de las entidades locales, del Estado, de los agentes que participan de la oferta turística. Es el plan de España. Es un plan que tiene que ayudarnos en poner en valor, en conservar lo que tenemos que cuidar para que el Camino de Santiago sea un recurso turístico que dure muchos años, que contribuya, además en un momento donde está cambiando la experiencia turística, donde los turistas cada vez demandan una experiencia más completa y sin duda el Camino de Santiago se lo da. Nos va a ayudar a consolidar nuestra riqueza económica, cultural, medioambiental, arquitectónica, del conjunto de nuestro recurso turístico. Y hay algo fundamental, y yo creo que decirlo, y me siento especialmente orgulloso hoy de hacerlo en Santiago, va a fortalecer la imagen de España como país que sigue apostando por el turismo como una actividad económica fundamental para el conjunto de nuestro territorio y que nos explica, como ninguna otra, los caminos de Santiago a todos los españoles. Muchísimas gracias y nos deseo a todos que participemos de una manera muy activa en el desarrollo de este plan. Gracias. Ayuda. Estaba en esta tierra. Luego cantas, luego bailas, luego cantas, luego bailas, luego te lo pelixeiro.
miñas mans o pandeiro, as miñas mans o pandeiro. Vai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é.
Corto la PEA. Sí. A ver, ¿qué tal? Hola, haciendo unas pruebas de sonido, pruebas.
Aquí estamos, sí. Bo día a todas e a todos. Un agarimoso saúdo ao secretario de Estado, a directora xeral de Turismo de Galicia, aos meus queridos compañeiros das deputacións provinciais, ao presidente da FEGAN, parlamentarios, concelleiras, concelleiros, alcaldes, alcaldesas e tamén diferentes representantes da cultura galega. Eu quero comenzar agradecendo á ministra de Turismo e ao secretario de Estado que teñan pensado que era necesario organizar unhas xornadas para presentar o Plan Nacional de Apoio ao Xacobeo 21-22 aquí en Santiago, na capital dos Camiños, e facelo escoitando a voz dos concellos. Eu teño o enorme honor de ser a persoa que vai a moderar, a muller que vai a moderar esta mesa. Non sobra decir que é unha mesa de mulleres, e non sobra decir porque realmente todavía non chegamos a ser o 30% das persoas que dirixen o mundo local e, polo tanto, me parece que é moi relevante, non? Salientar que aquí estamos as mulleres dirixindo concellos nesta nosa terra. Esta parte das xornadas onde imos reflexionar, onde imos debatir, onde imos poñer en valor o que aportan os camiños aos concellos no Camiño de Santiago, presente e futuro, acompáñanme Ana Hermida, alcaldesa de Barreiros, Mónica Rodríguez, alcaldesa de Vimianzo, Cristina Cid, alcaldesa de Allariz, e Marta Giraldez, alcaldesa de Meis, e ademais tamén a persoa que dirixe a mancomunidade do Salnés, que está facendo unha aposta moi importante polo camiño en todo o territorio do Salnés. Antes de darlles paso, lles vou adiantando que algunhas cuestións non controvertidas, sino de reflexión, van a plantexar en riba da mesa nesta xornada. Quería facer unha pequena reflexión. Ninguén dubida que a historia da humanidade é a historia dos grandes acontecementos. E, sen dúbida, as peregrinacións son grandes acontecementos que se teñen desenvolvido ao longo de toda a historia. E as peregrinacións a Santiago forman parte deses grandes acontecementos. Xa se ten dito, non? Que teñen conformado moito do que ten que ver con todo o territorio do Estado español, de todas as comunidades que teñen tanta vinculación cos camiños e particularmente con Galicia, que é o centro dos camiños xacobeos. E, polo tanto, certamente, non forma parte da historia de Galicia, do Estado español, de Europa e de todo o mundo.
Os motivos polos que a xente facían peregrinacións foron desenvolvendo e hoxe son totalmente diferentes aos que movían a xente a moverse na Idade Media. Pero o que é certo é que todas as peregrinacións ao longo do tempo foron deixando unha forte pegada no territorio, pegada cultural, pegada histórica, pegada social, dende logo pegada económica e pegada patrimonial, tanto material como inmaterial. E iso conforma o noso territorio. E se o Xacobeo é algo, é concellos, porque os camiños transcurren por concellos, e porque os concellos fixeron do camiño un sinal de identidade xunto a outras moitas sinais de identidade, pero son unha sinal de identidade que permite valorizar cada un dos concellos, de todo o que os concellos poden aportar aos camiños, ao camiño de Santiago. E de hoxe é do que imos a falar nesta xornada e particularmente nesta que, repito, teño a honra de moderar. Hai que, antes de finalizar, quero decir e salientar, porque me parece que tamén o camiño é un elemento de unión, de posta en común duns valores con que nos sentimos representados e representadas. E, dende logo, ten moito que ver tamén, a unión ten como sinónimos tamén recoñecer cando as cousas se fan ben. E eu, secretario de Estado, como moderadora desta mesa, como presidenta dunha deputación, que quero agradecer ao Goberno do Estado esta aposta tan importante de financiación, pero non só de financiación, sino de apoio, non? Dun apoio multi a todo o que ten que ver co Camiño de Santiago, de apoio ao patrimonio, de apoio á promoción de algo que nos identifica como país, as galegas e os galegos, pero tamén ao resto das comunidades de todo o Estado, a aposta porque tamén sirva como un elemento para a modernización ligada á sostenibilidade e á digitalización e todo o que ten que ver coa promoción a nivel internacional que é tan potente, que é tan necesaria. Nunca se apostará tanto polo Xacobeo, pero certamente tamén teño que decir, secretario de Estado, que o tiñades que facer, porque merece moito a pena apostar por este camiño que pode traer tanta riqueza, tanto crecimento económico, tanta creación de emprego, por lo tanto, desenvolvemento. E tamén dirixirme á directora xeral de Turismo, Ana Castro, coa que levamos moito tempo tamén traballando en cuestións que teñen que ver co camiño na propia mesa que a Deputación de Pontevedra ten, no que a Xunta de Galicia é un elemento fundamental en tantas outras cousas, por lo tanto tamén facer ese recoñecemento a que somos capaces de traballar xuntas e xuntos é a única forma de construir. Non hai outra forma de construir que o traballo conxunto, así que un recoñecemento ás administracións autonómicas do Estado e tamén o resto das autonomías que tanto se están comprometendo, non? E comenzamos xa. O imos a facer dunha forma que imos a intentar que sexa amena. Primeiro, dando paso a cada unha destas grandes alcaldesas da nosa comunidade, que ademais representan a cada unha das provincias tamén, e logo abriremos diferentes diálogos porque vai haber algunhas cousas moi interesantes que elas van a plantexar e que temos que usar, non, como elemento para a reflexión. Así que imos empezar con Ana Hermida, alcaldesa de Barreiros, inmediatamente logo intervirá Mónica Rodríguez, alcaldesa de Vimianzo, Cristina Cid, alcaldesa de Allariz, por último Marta Giraldez, alcaldesa de Meis, e logo estableceremos un diálogo pois máis ameno e máis de interlocución entre todas. Tamén nesa segunda parte incluso podemos cortarnos, que nosas mulleres sabemos cortarnos moi ben e que eso parece algo natural porque realmente tamén é natural. Así que, Ana, tes a palabra. Moitas gracias. Buenos días, secretario de Estado. Bos días,
directora xeral, presidenta da FEGAM, presidentes e presidenta da Diputación, alcaldes e alcaldesas que hoxe nos acompañades. A verdade é que é un absoluto prazer poder participar nesta mesa feminizada, ademais que, baixo un título tan amplo como os concellos no camiño, e trataremos de sacar algunha conclusión sobre o que supón o Camiño de Santiago nos nosos concellos e tamén o que podería supor. Teño como presentación inicial que decirvos que son unha absoluta novata. Levo 2 anos de alcaldesa, 2 anos con tempos complexos, especialmente para a promoción turística, e probablemente a visión que poida dar aquí sexa máis sesgada do que poderían dar outros alcaldes ou alcaldesas que están hoxe aquí. Pero que ademais teño unha certa tendencia a fomentar o debate ou, como decía Carmela, a entrar en controversias, e por iso, estructurei tamén dun xeito un pouco casi técnico, pero non, esta intervención en 5 partes, que para que vos fagades unha idea comecei polas conclusións a facela, co cal o resto todo simplemente é recheo para chegar a trasladar as conclusións que pretendía traer aquí. A modo introductorio, eu veño dun concello costeiro do norte da provincia de Lugo, un concello pequeno de 3.000 habitantes, en extensión algo máis de 72 km², que ten un vínculo innegable co turismo, especialmente co turismo de praias. Temos as mellores praias, con permiso de todos os alcaldes e alcaldesas que teñen praias, pero temos as mellores praias do país sin ningún tipo de dúbida, e tamén levamos nos últimos anos intentando fomentar ese outro turismo de natureza máis ligado ao medio natural, porque temos moitísimos recursos por potenciar e por explotar, e desde logo nese turismo de natureza respetuoso co medio encadrase inexcusablemente o Camiño de Santiago. O Concello de Barreiros é atravesado polo Camiño Norte na súa parte sur, a pesar de que é o Camiño Norte, no caso de Barreiros, atravesa a parte sur, unha zona eminentemente gandeira, eminentemente agraria, na que ademais hai moitísima actividade e contamos con granxas de leite recoñecidas tanto a nivel estatal como internacional, e atravesa este concello para chegar ao final da etapa en Lourenzán. Esta primeira etapa que entra en Galicia desde Ribadeo é unha etapa moi longa, con certa complexidade, certa exixencia física, e neste sentido as persoas que a realizan demandan un aloxamento antes do final de etapa. Isto ten certa importancia polo que despois vou a comentar. E, algo a ter en conta, desde logo, é que o Camiño Norte é o terceiro en volume de peregrinos por detrás do Camiño francés e portugués, que iso pode implicar para os nosos territorios. E nas ideas a desenvolver, vou a desenvolveras en 3 pequenos bloques, moi pequenos. Por un lado, os beneficios ou as fortalezas, por outro lado, as debilidades, por outro lado, as oportunidades e as conclusións, moi rapidamente. Dende logo, para min, eu creo que o Camiño de Santiago, como decía antes, é un tipo de promoción que aposta pola posta en valor do rural. Neste caso, no caso de Barreiros, ademais, nunha zona interior, que como todas as zonas rurais do noso país, está sometida a un declive de poboación cada vez maior, e esa posta en valor dáse desde o fomento de emprego e oportunidades de negocio que poden xurdir vinculadas ao camiño. E iso, evidentemente, podería servir para fixar poboación. Outra parte importante no que respecta a posta en valor do rural ou do territorio é a innegable conciencia social que crea o paso do camiño na conservación tanto da paisaxe como do medio. Moitas veces as veciñas e os veciños queixanse, mas é innegable que no paso dos anos si se creou unha conciencia de respeto polo medio, de respeto pola paisaxe, e a maiores prodúcese un dinamismo cultural non só pola aparición de eventos vinculados ao propio camiño, como senón tamén pola mezcla, polo coñecemento de outras culturas das persoas que participan nel. E algo non menos importante, sobre todo para os concellos, é a mellora das infraestructuras e dos servizos que se produce ao paso do Camiño de Santiago, dende a sinalización, a mellora de estradas ou de camiños, ou mesmo as telecomunicacións, porque evidentemente as persoas peregrinas demandan servizos que teñen que ser atendidos. Tamén considero que, en caso de
concellos turísticos vinculados sobre todo ao verán, pois o aposto polo Camiño de Santiago permite unha menor estacionalidade do turismo, xa que en Barreiros temos unha temporada alta de praias que non de sol de mes e medio ou 2 meses en épocas boas, e o Camiño de Santiago permite que esa temporada alta se alongue alrededor duns 7 meses. E despois, algo non menos importante, que o turismo que practican as persoas peregrinas é un turismo con pouco impacto ambiental con respecto ao territorio. En canto ás debilidades, e aquí ven a parte que eu considero máis controvertida, debilidades que temos que aproveitar para convertilas en oportunidades. Evidentemente, o turismo vinculado ao Camiño de Santiago é un turismo de tránsito, e dase a situación na que en concellos que son de paso, que non son final de etapa ou mesmo final de percorrido, nos que non exista monumentos ou algo moi rechamante para que a xente quede con eles, pois pode darse a situación de que as peregrinas e os peregrinos pasan por el e pasan prácticamente desapercibidos. E nese sentido, creo que o Camiño de Santiago deberíamos utilizalo, deberíamos fomentar que fora un escaparate para o noso territorio, en xeral, non só para os concellos, sino para o territorio. Outra das debilidades que eu detecto é a necesidade de contar con infraestructuras e servizos que requiren non só dun gran investimento inicial, sino tamén dun custo de mantemento que moitas veces para os concellos pequenos, para os concellos rurais, pois é complexo de manter. Por exemplo, como decía antes, en Barreiros existe unha importante demanda de aloxamentos e teñamos en Barreiros, contábamos con 2 albergues que non eran albergues, eran refuxios de peregrinos que non estaban á altura do que entendemos a calidade do servizo que se debe ofertar. Nos entendemos que a calidade do servizo, tanto público como privado, que se lle ofrece aos visitantes é vital para a imaxe turística e para que a experiencia no destino Galicia e no produto Camiño de Santiago sexa recordada e, sobre todo, vaya para ter retorno. Nese sentido, acreditamos que os albergues ou os espazos públicos destinados a peregrinos deberían ter unha xestión conxunta que facilitara que eses servizos foran dunha calidade adecuada. E a última das debilidades que consideramos é que a fixación de poboación e o fomento de negocios en moitas ocasións son totalmente alleos ao que é a realidade rural galego. Moitas veces son negocios na súa maioría destinados á hostelería ou aos servizos a peregrinos ou a pequenos souvenirs, e temos exemplos de aldeas enteiras despoboadas, abandonadas, convertidas nunha especie de reserva turística que, en épocas complexas, a garantía de futuro para o territorio e para as veciñas e os veciños é complicada. Pero non quero, e remato xa enseguida, non quero deixar de falar do que eu considero que poden ser oportunidades. Eu creo que, precisamente, con un fluxo de visitantes tan alto, temos que aproveitar o Camiño de Santiago, como decía antes, como escaparate do territorio. Temos que lograr que eses peregrinos, esas peregrinas que nos visitan, se conviertan en turistas, aínda que sexa a posteriori, aínda que non pode ser nese momento, porque está claro que o Camiño de Santiago é un viaxe que ten un punto moi concreto de destino e tamén en ocasións ata unha data. E nese sentido, a parte de aproveitalo como punto de promoción, eu entendo que a posibilidade de desenvolver plans de mobilidade que conecten o camiño co resto do territorio é fundamental para que poidan as persoas que nos visitan saber o que teñen ali ao lado a poucos kilómetros. Como exemplo, en Barreiros, coméntame moitas veces que pasan polo interior do concello e non saben que a poucos kilómetros teñen un espazo natural no que hai unha fraga preciosa cunha fervenza, unhas praias que poden visitar e que, desde logo, que encaixaría perfectamente no tipo de turismo. Temos a oportunidade e temos a obriga, como decía antes, de facer unha xestión integrada das infraestructuras, no caso, por exemplo, dos albergues públicos, co fin de xerar confianza, de xerar calidade, de lograr que se goce da experiencia e para transmitir, como decía, esa imaxe de calidade do destino Galicia e do produto Camiño de Santiago. E temos, ademais, tamén, e iso é unha tarefa pendente como país, aproveitar o Camiño de Santiago para poñer en marcha
marcha negocios e oportunidades de emprego vinculadas ao propio territorio. Por exemplo, a posta en valor dos produtos agrarios, a transformación de produtos que teñen moita cabida e que serían, sin dúbida, un reclamo turístico máis. E remato xa coas conclusións que fixen en tres puntos nada máis, que as deixo aquí para o debate e a controversia posterior. A primeira das conclusións que quería trasladar é que, efectivamente, o turismo é unha parte moi importante a día de hoxe da economía galega, pero que non podemos aspirar a converter este país nunha especie de reserva turística na que, ao final, as veciñas e os veciños acaben sentíndose desprazados e sentíndose estranxeiros na súa propia patria. E por iso temos a obriga de integrar o camiño e de facer un camiño respetuoso co noso territorio. A segunda das conclusións que quería trasladar é que, efectivamente, os concellos temos moito que decir, podemos actuar como anfitrións, como escaparate, mas na maioría dos casos é nos imposible facernos cargo de infraestructuras con un alto custe, cun mantemento e un retorno reducido, e isto, como decía, é fundamental para que o destino, o produto e a experiencia sexan bons, sexan valorados e supoña un impacto global de retorno. E a terceira e a última vinculada con isto é que o camiño, efectivamente, pode ter un impacto económico non só momentáneo, sino a posteriori, se hai retornos deses peregrinos convertidos en turistas. E por iso temos que ofrecerlles proxectos globais, proxectos como eses plans de sustentabilidade turística que se veñen de aprobar. No caso da Mariña, ven de aprobarse un plan de sustentabilidade co que traballamos en coordinación, en armonía, todos os concellos para vendernos como territorio e lograr eses peregrinos que nos coñecen de pasada, que volvan, que retornan e que queden nos nosos territorios para xerar riqueza e para xerar vida. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, Ana. Non me gusta moito ser moderadora porque hai unha cousa que fala de primeiro, sempre ten máis tempo e logo lle toca a moderadora decir que na primeira intervención intentemos acomodarnos ao tempo para logo poder abrir un turno de un debate máis fluido. Mónica, alcaldesa de Vimianzo. Moi ben, moi bons días a todos e a todas. Moitas gracias, secretario. Moitas gracias, director de Turismo, presidente da Diputación, subdelegada, presidente da FEGAN, alcaldes, alcaldesas. Bueno, repito un pouco, pero bueno, o agradecemento dunha maneira especial, pois gracias por convidarme a estaros aquí. Para min un orgullo, Carmela, estar compartindo aquí con vos, alcaldesa de Barreiros, Allariz e Meis. Pois a verdad que para mí é unha experiencia única poder contar esa pequeniña experiencia, como decía a alcaldesa de Barreiros hai un momento, que tamén son unha alcaldesa, como digo, moitas veces así en prácticas e todavía estamos experimentando todas esos detalliños que día a día nos axudan a coñecer esta experiencia. No tema que toca hoxe, como dixemos, son alcaldesa do Concello de Vimianzo. Como sabedes, o camiño de Santiago non pasa por Vimianzo, pero sí que é algo que estamos loitando, reivindicando. Creemos que, desde logo, Vimianzo ten moito polo cal poder loitar para que ese camiño, unha das trayectorias, non creemos que esas rutas xacobeas tan importantes nos nosos concellos, como antes falábamos, para todo ese patrimonio, cultura, arte, gastronomía, lendas que nos nosos concellos temos, pois que debemos aproveitar, sin lugar a dúda, esa visita desos peregrinos. Vimianzo, como sabedes, considero que é a capital da Costa da Morte, é unha zona moi bonita, moi preciosa. Creo que recomendo que os que non coñecedes que o visitedes, e además con unha riqueza patrimonial, con unhas rutas impresionantes, con un trociño de costa pequeniña. Non vamos aí a pelesarnos con Barreiros, pero con costa, ainda que é moi pequeniña. Pero, algo importante polo cal nos reivindicamos, que o Camiño de Santiago tamén ten que pasar por Vimianzo, pois é, en concreto, pola parroquia de Cereiso, xunto a outras rutas, como pode ser a Vía Mariana e demais, pero falando en concreto de Sué, na parroquia de Cereiso, que se encontra a Traslatio.
unha iconografía de pedra da máis antigua do mundo, polo que así, pois, estudios e información histórica que temos, pois ese é o que nos realiza para demostrar que por aí, non nesa traslatio que temos nesa igrexa do siglo XII, ao ladiño moi preto desa ría de Cereixo, ría de Camariñas, teño aquí a alcaldesa de Camariñas, entón vamos a ría de Cereixo, Camariñas, que, bueno, por aí, dentro desa descripción que temos, desa traslatio que temos no pórtico da igrexa de Cereixo, pois, bueno, é a maneira de ver un reflexo, unha proba de outras moitas para ver que Vimianzo, pois, se merece que sea unha das rutas que pase polo noso concello. Podríamos nombrar moitas cousas, como nombraba antes a compañeira de Barreiros, pero, desde logo, creo que hai algo fundamental. O camiño é fundamental nos nosos concellos. Tamén é certo que as administracións temos un traballo moi importante por diante, non? Bueno, podo ter desde os concellos, algo que a veces nos costa moito, porque para que teñamos ese camiñante, ese peregrino nos nosos concellos, pois debemos cuidar tanto o camiño como o camiñante. E todas esas labores para dinamizar, para promocionar, para, bueno, ese mantemento que nos exixen estas rutas, estas visitas dos nosos peregrinos, pois, lóxicamente, é un esforzo importante que nos concellos temos que tocar. Un dos temas que a mí máis me preocupan, e por non repetir, non, é ese despoboamento que estamos sufrindo. Vimianzo, por exemplo, é un concello moi grande, moi extenso, moi disperso, un concello con máis de 187 km cuadrados, 14 parroquias, 133 núcleos, e é certo que sufrimos un porcentaxe importante de despoboamento. Hai moitos núcleos que se están quedando, pois, sin esos veciños, esas vivendas que están, pois, en abandono, e que nos gustaría recuperar, e con, bueno, pois, con asuntos como este, pois, seguramente que poderíamos potenciar, coidar, e desta maneira, pois, tamén, como antes falaba Ana, pois, nos tamén, por exemplo, na Vía Mariana temos, que pasa por dúas parroquias, Baíñas e Verdollas, pois tamén temos, non son nin albergues, entón necesitábamos que en esas parroquias, tanto na de Cereixo como en outras, poder revitalizar todo este todo, é dicir, que pudésemos ter máis locais, máis negocios, para que ao mesmo tempo esos turistas, cando podan pasar, ou neste caso peregrinos, que aí podíamos encontrarse unha discoversia, unha diferencia se peregrinos son turistas ou non son turistas, ou os consideramos, pero, bueno, sí que necesitábamos, pois, con esa dinamización, con ese cuidado, potenciar, non, para que ese camiño, pois, tamén cuide dos nosos lugares, que tanto necesitamos, pois, darlle vida a esos negocios, volver a ter esas tabernas de pueblo que están desaparecendo, esos pequenos núcleos que xa non teñen esos veciños, veciñas que tiñamos, e, polo tanto, pois, creo que presumir do noso rural, da nosa cultura, das nosas lendas, pois é algo único, non? E que, bueno, creo que tanto a nosa veciñanza ten que cuidar a ese peregrino que pasa e que cada día, pois, máis concorren polos nosos lugares, pois, que ao mesmo tempo tamén as administracións en equipo, e tamén unha palabra que antes decía Carmela, que acollo, creo que é moi, moi importante ese traballo en equipo que podamos facer as administracións, en conxunto, lóxicamente, coa veciñanza, porque esa forza en común, como antes tamén decía, creo que era o secretario xeral, de que podamos traballar en equipo, poder coidar todo ese noso patrimonio, para que con eso podamos presumir da nosa riqueza que temos, dende logo, na nosa comunidade, non? Cada un, presumindo, sin lugar a dúda, dos nosos concellos, e, neste caso, do meu concello, como é Vimianzo. Moitas gracias, alcaldesa. E agora ten a palabra a alcaldesa de Allariz, Cristina Cid. Bueno, moitas grazas. Creo que as compañeras aforráronme xa o traballo de ter que nomear aos cargos todos que estamos presentes aquí, por tanto, súmome xa a todos os agradecementos que fixeron elas, pero sí que quería pararme un agradecemento moi concreto, en este caso a FEGAM, porque creo que moitas veces os concellos nos sentimos como esa administración casi que recibimos un trato de terceira e que, por o tanto, que non se conta con nós para moitas cousas e que nos veñen moitas decisións dadas xa e que non nos queda máis remedio que asumilas, non? Por lo tanto, eu felicito que por parte da FEGAM se teña organizado tamén isto de forma que os concellos podamos directamente, pois tanto en este caso o Goberno do Estado como a propia Xunta, podamos facer chegar as nosas reflexións, facer chegar tamén as nosas preocupacións, aproveitando a presentación deste Plan Nacional, que sempre, como decía,
pois é de agradecer poder facelo así directamente. Eu vou intentar facer unha intervención rápida, apoiada por unhas fotografías, na que o que vou intentar é darvos traslado do que nos consideramos que debe ser a posta en marcha dun proxecto turístico non só ligado ao camiño, aínda que tendo como un dos recursos tamén importantes o camiño, pero como facer ou como actuar, ou polo menos desde a nosa humilde aportación e desde a nosa humilde experiencia, cuáles son aquelas actuacións ou cuál é ese proxecto que se debe desenvolver nos concellos para convertir o que é turismo, o que pode ser un turismo sin demasiada repercusión, en un turismo con un impacto económico importante, que creo que no que nos temos esforzado durante todos estes anos e que temos feito unha labor con uns datos que despois veredes tamén, que creo que é unha experiencia que pode ser interesante compartir. Para empezar e situarnos así moi rapidamente, vedes a situación de Allariz. Allariz está prácticamente no centro, no interior da provincia de Ourense, e, por tanto, en este caso, a Vía da Prata atravesa de sur a norte o concello, ten unha población de 6.400 habitantes. É verdad que maioritariamente a xente pensa que temos bastantes máis, pero non, temos 6.400 habitantes, aínda que é verdad que nos últimos 30 anos crecemos hostidamente, non hai ningún ano que nós non crezcamos en población e, por lo tanto, aínda que é un crecemento lento, sí que vamos crecendo e, por lo tanto, é que é un dato moi positivo, que boa parte desto ven ligado á actividade económica que se xera co turismo. Como o resto dos concellos que estaban aquí, temos unha dispersión xeográfica importantísima, 92 núcleos de población que é necesario ter en conta. Para centrarme no que vos estaba dicindo antes, nos consideramos que para pôr en marcha cualquier proxecto hai que identificar esos recursos, que no noso caso eran claros estos recursos que temos, e non me quero estender máis en eles, e traballar con esos recursos precisamente para xerar esa actividade económica ligada ao turismo. Allariz decantouse no seu momento claramente por o turismo cultural, e ainda que foi incorporando tamén turismo de consumo, turismo de compras, turismo de natureza e demais, o seu principal atractivo sigue sendo o patrimonio cultural e o casco histórico, que foi declarado conxunto histórico-artístico en 1971 xa, e que tuvo unha rehabilitación despois do Premio Europeo de Urbanismo a partir do ano 96 importante. Ese é o gran recurso que contamos e que, na Vía da Plata, eu creo que das enquisas que nos temos e das enquisas que tamén se manexan por parte da Xunta de Galicia, o patrimonio, a visita ao patrimonio é do máis valorado por parte de todas as persoas que visitan cualquera dos e que fan cualquera destos camiños. Isto levounos non só a rehabilitación de patrimonio, que é algo importantísimo para facer para cualquier concello que queira ter unha actividade ligada ao turismo, esa recuperación do patrimonio, pero tamén explorar non só a recuperación de patrimonio máis evidente como pode ser a casco histórico, sino a recuperación, en este caso, como se pode ver, dunha antigua cidade romana ou outros recursos que poda haber. Incluso, pôr en marcha novos recursos, como poden ser en este caso que se ve aí o Festival Internacional de Xardíns, que son xardíns efímeros que viven durante 6 meses e que aportan paisaxistas de todos os países do planeta, e que, por tanto, con un recorrido xa importante. É importante tamén que todas estas actividades de recuperación de patrimonio, de posta de novos recursos en funcionamento, que vaya ligado tamén dunha creación dun equipamento hosteleiro importante. No caso de Allariz, temos máis de 16 restaurantes e taperías de todo tipo, toda tipoloxía e de toda capacidade. É importante ter un comercio, igual que estaban comentando as compañeiras, para poder comercializar esos produtos de kilómetro cero e, por lo tanto, que eses traballos de recuperación de superficies agrarias e forestais abandonadas que se poñen en produción teñan unha vía de comercialización tamén cos propios turistas que visitan o destino, e que en Allariz nos ten levado a crear desde un outlet no casco histórico ou a crear tiendas de gourmet, de artesanía, delicatessen e demais ligadas, sobre todo, esa recuperación de superficies que se ten feito para aproveitamentos gandeiros, agrícolas e demais. É importante, como decía, a hostelería antes, dotarse tamén dunha capacidade hoteleira importante. Nós somos 6.400 habitantes, pero temos máis de 300 camas disponibles e que van desde un AC, agora un OCA, hasta alojamentos
de turismo rural ou alojamentos máis urbanos como eso, ligado tamén ao auxe que está experimentando, supoño que non só en Allariz, sino en todos os sitios tamén as vivendas de uso turístico, que en Allariz se alcanzan as 29 vivendas tamén. É importante dotarnos de todos estes equipamentos e toda esta infraestructura precisamente, en este caso tamén de camping, bungalós, hípica, de toda esta gastronomía e esta produción local da que estaba comentando antes e fomentala para convertir ese paso e esa actividade turística en unha actividade económica que en Allariz move unha importante cantidade de xente, pero tamén de actividade que vos vou a comentar agora tamén moi rapidamente. Todo isto, no caso de Allariz, e así creemos nós que debe facerse en todos os destinos, está ligada a un calendario de eventos intensísimo durante todo o ano que vai desde actividades gastronómicas, culturais, deportivas, etcétera, etcétera. No caso concreto, para o análisis de datos, no caso concreto da Vía da Plata, así como comentaba Ana Hermida, que se convertiron no terceiro camiño, por desgracia, ese terceiro posto antes o tiña a Vía da Prata. E é verdad que, como se ve na gráfica, foi descendendo a importancia ou, por lo menos, a utilización deste camiño por parte dos peregrinos que se achegan a facer esta proposta tan interesante de ruta e, por lo tanto, o dos primeiros dos deberes, lóxicamente, ten que ser a promoción para poder volver a recuperar os niveles que tiñamos. É verdad que o 2010 e ese pico que se ve aí coincidía con outro ano santo, con outro Xacobeo, e, por lo tanto, eso non é significativo. O resto sí que efectivamente é significativo porque se pode ver nas cifras que se publicaban ademais en algún medio de comunicación estes días como o porcentaxe con respecto o número total de peregrinos, o número total de persoas que fan o camiño, ten rebaixado desde o 5,22, que era unha cuestión excepcional por coincidir con anos Xacobeo, pero desde o 4,40 ou 4,24 de outros anos a 2,65 de agora. E, por tanto, é un dos deberes que nos temos que pôr. No caso de Allariz e das cifras que vos estaba comentando antes, por aportar só os 2 últimos anos, os datos que nos aportamos sempre son datos obxectivos, non facemos estimación nunca de visitantes, sempre facemos datos obxectivos de persoas que atendemos en diferentes servicios. No caso do Oficina de Información, de persoas que atendemos nominalmente e ca estadística que vamos collendo todos os datos na Oficina de Información e que supera os 40.000 persoas que atendemos individualizadamente cada ano na Oficina de Información, ou as que podemos comprar unha entrada e visitar os museos, ou aquelas persoas que tamén compran unha entrada e visitan o Festival Internacional de Sardins, que ascende para unha población de 6.400 habitantes, como somos nós, a máis de 40.000 entradas vendidas, por exemplo, no Festival Internacional de Sardins, e, por lo tanto, con esa capacidade hoteleira, restauración, eventos, recursos e tal que pomos en marcha, podedes facervos un pouco a idea de conseguir ter efectivamente un proxecto e ter todo o escenario preparado precisamente para sacar rentabilidade a eso, o que pode supor despois tamén en cifras. E para rematar e deixar espacio para o debate, sí que creo que hai determinadas cuestións que deberíamos valorar. Primeiro, como decía antes, o incremento, lóxicamente, na parte que nos compete a nós da promoción da Vía da Prata. Eu creo tamén que boa parte do camiño, un porcentaxe elevadísimo do camiño, discurre precisamente por sendeiros, por camiños e tal, e, por lo tanto, os concellos nos vemos moitas veces en solitario para facer ese mantemento e, por lo tanto, eu creo que é necesario incrementar ese mantemento do camiño, no que ten que ver fundamentalmente con desbroces e co firme. No que ten que ver co patrimonio, eu creo que aí, e por ser tamén un pouco polémica, en isto, eu creo que aí un das grandes eivas que temos é que parte do patrimonio eclesiástico está pechado e, por lo tanto, estamos pondo en valor o patrimonio, invertindo recursos públicos en recuperación de patrimonio eclesiástico e despois eso non ten un retorno no que ten que ver co aproveitamento para esos usos turísticos e, por lo tanto, eu creo que deberíamos empezar a estudiar a posibilidade de vincular subvencións para a rehabilitación de patrimonio da Igrexa que coa obrigatoriedade de manter abertos en un horario, que teríamos que efectivamente ver e non ten por que ser excesivamente gravoso para eles, pero sí que con unha apertura deste patrimonio eclesiástico. Eu creo que hai outra cuestión tamén que temos que valorar, que é a estadía moi baixa en cada un dos concellos que están no destino e que, por lo tanto, existe moi pouca vinculación ca población local e moitas veces un impacto económico, polo menos no noso caso, baixo. E iso, ao final, acaba provocando algo que non é desexable,
que por parte da poboación local en moitas ocasións unha indiferencia con respecto aos peregrinos ou ás persoas que poden facer a ruta porque non lle dan a mesma importancia que o resto de turistas que sí que lles aporta un valor económico maior. E iso para a promoción do camiño e para o camiño creo que non é bo e, por tanto, algo en ese sentido tamén deberíamos facer. Porque, é obvio que sí que existe esa percepción, que tamén é lógica por outra parte, cando Santiago de Compostela é o final de camiño, que efectivamente teña unha repercusión importante en Santiago de Compostela. Despois eu creo que efectivamente todos aqueles concellos que acrediten efectivamente o proxecto, o interés e tal, deberían ter unha financiación asegurada para proxectos turísticos desta envergadura, para poder facer o mantemento destos servicios e destos equipamentos, e xa para o goberno do Estado tamén, e tomando os acordos da FEGAN tamén, e creo que é un momento tamén de recordar e de reivindicar que aqueles concellos que temos de menos de 20.000 habitantes non podemos beneficiarnos, igual que os concellos de 20.000 habitantes, de aquel porcentaxe na participación dos tributos do Estado que sí que reciben os concellos turísticos de máis de 20.000 habitantes. É algo completamente injusto, unha reivindicación que a FEGAN leva feito tamén durante tempo, porque nós temos ou soportamos a mesma carga en gastos na porcentaxe que nos corresponda ao ser concello turístico, ainda que teñamos menos población, sin embargo, non nos vemos compensados de igual forma. Por lo tanto, consideramos que sí que se debería ter en conta esta situación. Eu, para deixarse a paso de remate, vou a deixarlo aí con estes 20 segundos do que pode ser este tramo da Vía da Plata, o seu paso por Allariz, tendo en conta que o importante de aquí, ou consideramos nós que o importante de aquí debería ser o que por cada un dos concellos, facéndonos un pouco eco do sentir tamén dos outros concellos, estamos a pedir que se valore e que se tome en consideración. Nada máis e moitas gracias. E agora xa imos a darlle a palabra á alcaldesa de Meis e logo, pois, moitas cousas en riba da mesa moi interesantes, de moito nivel, o análisis feito por elas as tres, así que, querida alcaldesa de Meis, tes a palabra. Hola, moi bo día. Como son a última en falar, xa os saúdos me reitero nos saúdos das miñas compañeras a todas as autoridades e tamén especialmente ao presidente da FEGAM, o meu compañeiro e veciño e amigo Alberto Varela, por terme convidado, porque ademais eu sou unha alcaldesa de Meis, tamén unha recén chegada, tamén unha alcaldesa en prácticas, pero creo que estas prácticas que fixemos durante estes 2 anos tan complicados nos sirveu para moito, porque a verdade é que nos tocou xestionar unha época moi difícil en todos os sentidos. E o fago tamén a miña intervención non só como alcaldesa de Meis, que é un pobo de interior da comarca do Salnés, un dos poucos povos da nosa comarca que non ten costa. O fago tamén como presidenta da Mancomunidade do Salnés, que o son desde fai 1 ano e medio, gracias á xenerosidade dos meus compañeros e compañeras alcaldes e alcaldesas da miña comarca. E o agradecemento é porque, gracias a estar hoxe aquí, vou a falar moi brevemente, porque ademais teño un vídeo ao final de presentación, dos produtos que desde a Mancomunidade do Salnés estamos traballando e estamos potenciando vinculados ao Camiño de Santiago. A Ría da Arousa, como é coñecido, tuvo un papel fundamental na historia do feito xacobeo, porque, como é coñecido, os restos do apóstolo entraron no seu día pola nosa ría, pola Ría da Arousa e polo río Ulla, no seu camiño a Santiago de Compostela. Este recurso ten un tremendo potencial para a nosa comarca e por eso a Mancomunidade do Salnés ven traballando desde fai anos e moi intensamente nestes últimos tempos, tendo en conta a importancia deste ano santo e do vindeiro, despois de tantos anos entre ano santo e despois tamén de un ano e medio tan difícil como que levamos atravesando. Por ese motivo, como digo, a Mancomunidade do Salnés pon todos os seus esforzos en potenciar os produtos turísticos vinculados ao Camiño de Santiago. Os produtos turísticos vinculados a este camiño, desde o ano 2011, a Mancomunidade do Salnés comeza con un objetivo claro, que é a posta en valor do camiño do Mar de Arousa e do río Ulla. Por iso empeza a traballar na variante espiritual, que une fundamentalmente dos camiños, o camiño portugués e a ruta por mar a Santiago. O éxito desta ruta foi inmediato, os beneficios que aportaba aos concellos da nosa comarca, polo que discurre visibles, coa entrada de miles de peregrinos e de peregrinas favorecendo o crecemento económico e empresarial.
social, e aí falo xa como alcaldesa de Meis, como dicía antes, un concello de interior que non ten costa, que ten que competir con concellos grandes como Vilagarcía, Sanxenxo, Grove, Illa de Arousa, que están aquí os seus alcaldes no día de hoxe, e, bueno, que ten interior, ten carballeiras, ten rutas de sendeirismo, e este camiño para nós, a variante espiritual, foi un revulsivo moi importante, certo que tamén topamos con certas eivas, e comparto o que dicía agora a compañeira, que a veces nos toca pelexar porque o patrimonio eclesiástico este aberto. Nos temos no meu concello a Catedral do Salnés, e até fai uns días tivemos que estar pelexando e mantendo xuntanzas constantemente para que estivera aberto aos peregrinos e peregrinas que chegan unha das etapas da variante e topaban o que é o noso monasterio, o monasterio da Armenteira pechado ao público. Con estes bons resultados obtidos pola variante espiritual, a Mancomunidade do Salnés puxo en marcha un segundo produto, que é a ruta do Pai Sarmiento, que percorre todos os concellos costeiros. Está basada esta ruta no libro do Viaxe a Galicia do 1745, do Padre Sarmiento, e tratou de reflexar o máis fielmente posible esta ruta. Esta ruta pasa por todos os concellos costeiros da nosa comarca e tamén polo camiño do Mar de Arousa e polo río Ulla. Posteriormente, a Mancomunidade do Salnés estableceu en colaboración con Marinas o Camiño de Santiago por mar, xa que está vinculado directamente con nosa ría e co orixe de todos os camiños. Un produto turístico diferente, con gran poder de atracción, sobre todo para os navegantes do norte de Europa, pola súa gran tradición de navegación, que xunto ao Camiño de Santiago crean algo único, que só se pode dar na nosa ría, na ría de Arousa. Este ano presentamos un produto novo, e teño aquí a Alberto, alcalde de Vilagarcía, que é o camiño á orixe, donde os peregrinos que cheguen a Santiago collendo o tren en solo 19 minutos poden estar na nosa comarca. Chegan a Vilagarcía en tren en 19 minutos e poden adentrarse na nosa comarca e facer e coñecer o orixen de todos os camiños. Poden facer o último tramo en barco ata Pontecesures e logo camiñando ata Santiago de Compostela. Este produto non solamente está destinado a peregrinos, senón tamén a familias, a excursións escolares, a parellas, que pudieran facer a escapada á orixe, que, como decía, poden adentrarse na nosa comarca e disfrutar de todo o que a comarca lle plantexa e que lle pode ofrecer: patrimonio, gastronomía, adegas, ruta da camelia, praias, rutas de senderismo, que ofrecemos todos e cada un dos 9 concellos que conformamos a Mancomunidade do Salnés. Esperemos que pronto poidamos recuperar ou incluso superar as cifras de antes da COVID, xa que este se acabou un aliciente moi importante para todos aqueles visitantes. Neste mapa se poden ver os datos de peregrinos que foron pasando pola nosa comarca a través da variante espiritual, da ruta do Pai Sarmiento, peregrinos de 5 continentes, de máis de 50 países, que fai que se consoliden como rutas para descubrir a orixe de todos os camiños. Para cerrar esta presentación, e por eso vou a ser breve porque o vídeo dura uns minutiños, vou a presentar un vídeo que puxemos de largo este ano, no mes de maio, cando fomos a Fitur, que é un novo vídeo que fixemos da variante espiritual. Non é un vídeo descriptivo, que xa se fixera facía 11 anos, senón que é un vídeo que trata de amosar ao mundo unha filosofía de vida, o que se sinte aquelas persoas, o que sentimos aquelas persoas que en algún outro momento fixemos calquer tipo de camiños. É un vídeo de sentimentos, felicidade, sentimentos, medo a veces, esperanza, amizade, tempo, vivir. Espero que vos guste, a verdade é que estamos moi orgullosos del e moi orgullosas del, porque ademais gustou moito, así que vou a poñer, se non me equivoco, e aí vai. En el camino aprendí que la felicidad no está en la meta, sino en cada paso, en cada etapa de la vida. En el camino aprendí que no sentir es no estar vivo, que es posible ver y estar ciego, que el verdadero misterio estará siempre ante nuestros ojos. En el camino aprendí que siempre dejaremos atrás nuestras huellas, que podemos pisar nuestros miedos, que nuestra fuerza estará siempre en nuestra ilusión. En el camino aprendí que siempre habrá luz al final del túnel, que el sol saldrá cada amanecer,
que siempre habrá un viento que se lleve las nubes. En el camino aprendí la importancia de que alguien te acompañe, que te entienda sin usar palabras, que te ayude sin esperar nada a cambio. En el camino aprendí que los sueños son nuestras alas, que lo importante es llenar nuestro corazón, que aligerar nuestra mochila nos hará más libres. En el camino aprendí que podemos detener el tiempo, que el pasado son solo recuerdos, que el futuro son tus ilusiones. En el camino aprendí que la vida es el mejor regalo, que el tiempo nunca vuelve, que siempre te arrepentirás de lo que dejes por vivir. En el camino aprendí que no podemos escoger dónde nacemos, aunque siempre podremos elegir hacia dónde ir. Decide tu destino, elige tu meta y comienza tu camino. Bueno, pois, moitas grazas. Unha boa moderadora tería que ter aquí ao menos un móvil para ver canto tempo levamos, pero como non son unha boa moderadora, pois non teño móvil. Temos algún tempo? Que hora temos? 12:15. Sí, vale, perfecto. Pois temos un cuarto de hora todavía. Bueno, eu creo que podo afirmar, e o fago, de que vaya nivelazo de 4 intervencións, de 4 alcaldesas, que non solamente teñen moi claros os proxectos para os seus concellos, vinculados ao sector turístico, sino tamén teñen moi claro que modelo turístico queren desenvolver, ligado, dende logo, á sostibilidade, á cultura, ao noso patrimonio, e vinculado tamén a ter en conta a poboación que reside, que ten que ter beneficios turísticos e que, ademais, o turismo non pode dañar todo aquilo que identifica os nosos concellos, non? E, por lo tanto, eu creo que eso coincidiron as 4 alcaldesas tamén en moitas reclamacións xustas que teñen que ver con, en primeiro lugar, coa cogobernanza. Polo tanto, eu creo que foi unha decisión moi acertada ter estas xornadas nos que os concellos poidan falar en primeira persoa e se os poida escoitar, porque o camiño non é patrimonio de ningunha administración e tampouco é patrimonio de ningún territorio, é patrimonio de todas e de todos, e moi particularmente dos concellos, porque é onde acontece todo, é por onde atravesan as persoas que veñen a facelo, que nos veñen a visitar, porque é ali onde hai que tomar decisións para manter os nosos concellos sin que ningún proxecto turístico os dane. Por lo tanto, sigamos sendo ese territorio sostible que sempre quisemos ser, e, por outra banda, para que se cree crecimento económico, riqueza non a corto prazo, sino a medio e a longo prazo, e, ademais, vinculado a moitos outros elementos, non, que tamén son moi interesantes para os destinos turísticos, e, por outra parte, tamén algo no que coincidíades todas, que é a cuestión do financiamento, non? Precisamos que haya financiamentos claros, transparentes, con criterios obxectivos, e que se escoite moito aos concellos, porque quedou claro unha cousa, o sea, que hai moita intelixencia nos concellos, moito coñecemento do territorio,
e de cales son os proxectos máis aceitados, polo tanto, non sería nada inteligente, valga a redundancia, non contar con ese coñecemento tan profundo da proximidade que teñen os concellos. Por lo tanto, eu fago 3 preguntas. Unha, que modelo de financiamento considerades que debería ser o que fixera posible que os concellos poidéramos desenvolver eses proxectos ligados ao camiño, pero vinculados tamén a outros moitos elementos moi relevantes dos destinos turísticos. En segundo lugar, que modelo de cogobernanza defendedes para facer posible que os concellos teñan voz e participen de verdade activamente? E, por último, unha de tesis doctoral que é como considerades que podemos traballar para que as persoas que residen todo o ano nos concellos entendan que o proxecto turístico vinculado a moitos elementos de moitas variedades, non? De oferta turística, particularmente do turismo, hai que tomar para que se sintan copartícipes e para que o turismo non, de ninguna forma, en Galicia non acontece e non debe acontecer e temos que traballar para que non aconteza, haxa reseitamento por parte da xente que vive todo o rato. Por lo tanto, se vos parece, cogobernanza, coparticipación financiera e medidas para que a xente que vive no territorio sinta copartícipes. Non vos vou a poder dar máis que 3 minutos a cada unha e como eu confío moito en todas vos, sei que, aínda que non teñar eu reloxo, vos si que tedes e ides controlar cada un os vosos 3 minutos. Así que, se vos parece, agora comenzamos ao revés. Comenzamos por Meis, seguimos por Allariz, Vimianzo e acabamos por Barreiros. Pois na primeira das cuestións que se plantexa, nos, como decía na miña intervención, nos presentamos sempre como mancomunidade. Nos traballamos conxuntamente os 9 concellos e todos os produtos que temos vinculados ao camiño os facemos todos os concellos xuntos. Para nós é fundamental o convenio que temos asinado con turismo, fundamental que se siga apostando desde as distintas administracións por manter os seus convenios, porque é o único recurso do que dispoñemos, primeiro, para todo o que supón manter todos os produtos que temos, en segundo lugar, para seguir potenciándoos e para seguir apostando por eles. Como con esta primeira contestación xa respondo a segunda pregunta. O modelo de gobernanza nos facemos dunha forma mancomunada e para nós é a nosa forza. Nos, como digo, apostamos como comarca e nos está indo ben e considero que nos vai a seguir indo ben e vamos a seguir apostando polo mesmo. E a terceira das cuestións, e falo xa como decía antes, como alcaldesa de Meis, para a variante espiritual, por exemplo, pasa por concellos na miña comarca que non temos costas, fundamentalmente Meis e Ribadumia, logo chego a Vilanova que si ten costas. Para nós é un revulsivo económico importantísimo e os nosos veciños e veciñas saben que todo o traballo que se fai é, primeiro, respetando a súa calidade de vida. Somos xente moi acolledora e sabemos o importante que é o revulsivo económico que esa variante pase polo noso concello e sei que pasa exactamente o mesmo no concello de Ribadumia. Todas as accións que se levan a cabo respetando máximamente que esos veciños e veciñas se sintan cómodos nos seus territorios é fundamental. Non se poden, como decía a compañera, sentir alleos no seu propio territorio e é verdade que, por exemplo, este ano incluso todas as accións que levamos a cabo para mellorar as rutas que temos, sobre todo a variante espiritual que transcurre fundamentalmente por zonas de Maismonte, pola ruta de Pedra da Agua, se fixeron tamén de forma mancomunada para que todos esos veciños e veciñas foran sensibles a que esas actuacións que ao mellor poderon ser incómodas durante un determinado tempo logo iban a redundar en beneficio do noso territorio. Entón, eu creo que con eso contestei as preguntas, Presidenta. Moitas gracias. Alcaldesa de Allariz. Pois eu así por ir rápido e resumir. Eu outro día tuve unha reunión por outro tema, por outro asunto, con unha persoa das que participa dentro do Goberno Vasco no equipo de traballo que é o que vixila e coordina a financiación dos concellos. E a verdade é que foi toda unha envidia porque
eles fixeron algo que creo que é o que nós deberíamos estar facendo aquí. Ahora que estamos falando de turismo, que estamos falando dos camiños, eu firmaría para todo, non? Pero empezar aquí e sentarse cos concellos e ver exactamente que financiación necesitan para abrir a porta. Entonces, ¿qué recursos necesita cada administración local para abrir a porta e para manter os servicios mínimos? Despois, efectivamente, habrá outros que cada un lucirá habilidades, ¿no? Pero os servicios mínimos. Si nosotros trasladamos o turismo, en realidad, para ter os museos abertos, para ter as rutas limpas, para ter todo aquilo que necesitas, a recollida de risco como hai que ter, o servicio de limpieza como hai que ter, etcétera, etcétera, etcétera. Para ter todos esos servicios, esos son perfectamente cuantificables e todos os concellos temos cuantificado que coste nos ten a cualquera dos nosos con maior impacto, con menor impacto, o coste desos servicios. O ideal aí sería que entonces o primeiro paso que fixéramos e que puxéramos en marcha sería ese estudio de cada un dos concellos para ver o impacto que supón e os recursos económicos que se necesitan e a partir de aí, eu non digo que teña que ser de forma inmediata e na primeira anualidade, a partir de aí estudiar a financiación pero por unha vía permanente e non a través de concorrencia competitiva, porque eso exixe que para saber se podes abrir o museo ou non, para saber se podes limpar a ruta ou non, ou para eso teñas que estar sempre pendiente se sale unha subvención a que te podes acoller para manter esa ruta limpa, para ter ese servicio ou para non pechar esos museos, ¿no? Entonces, eso necesita unha financiación estable e, por lo tanto, o primeiro paso sería eso, sentarse, ver o coste deso e despois ver efectivamente como se acomete, que parte pon cada administración para garantizar que se pode levar a marcha adiante ese proxecto turístico. No que ten que ver ca presión turística que pode haber sobre un territorio, nós que somos un desos concellos que efectivamente ten unha presión importante turística, eu creo que aí, por lo menos no noso caso, non? O truco, por chamarlle de alguna maneira, está en que nós non facemos nada para os turistas que non fagamos previamente para a población local. Toda a programación de eventos que nos facemos, todos os programas que nos pomos, todas as intervencións que nos facemos en primeira instancia pénsanse sempre para a población local. Por exemplo, todos os museos que nos temos en marcha, en Allariz existe unha tarxeta cidadán que significa que tú podes ir desde a un balneario que en este caso é de AC Hoteles, como podes ir aos museos, como Festival de Xenis, como a todo, e é gratuito para os empadroados. Por tanto, todo o que se fai en primeira instancia sempre para disfrute e para uso deles. E a maiores, eles fan de anfitriós, precisamente, porque para eles teñen un estatus diferente, por tanto, están en unha situación diferente que o resto das persoas que visitan o destino, por tanto, eles son mismos os que xa actúan de anfitriós turísticos, non? E eu creo que otorgarlle á población local o papel de anfitrión turístico é unha das claves precisamente para que esa presión que pode soportar un territorio en un momento determinado e que, lóxicamente, ten que ser sostible, pero que non cause rechazo por parte da poboación. E, bueno, e xa por co-gobernanza, pois co que acabo de decir de financiamento, pois que o faría extensible a todas e cada unha das actuacións que outras administracións podan executar no territorio tamén, que, por tanto, que exixiría ter comisións permanentes de maneira que isto sempre se faga coordinadamente. Moitas gracias, alcaldesa de Vimianzo. Bueno, máis do mesmo, non do que acaban de comentar as compañeras. Eu creo que aquí é fundamental que se nos escoite, porque necesitamos trasladar todas esas peticións que eu creo que coñecemos e con máis ou menos experiencia coñecemos e necesitamos ter ese órgano a cal dirixirnos. Bueno, agora mesmo tamén son presidenta da CEMAT da Costa da Morte, non? E é un traballo fundamental que temos que facer en equipo de comunicarnos, de que nos escoiten e de facer esos números que si coñecemos. Eu creo que cada un de nós, todo ese mantemento que facemos non, en todas as nosas parroquias para a nosa veciñanza e como non, pois para presumir do noso patrimonio. Entonces, fundamental ter un órgano a cal podamos dar esos números e eu creo que fundamental é poder ter esa financiación dunha maneira estable e dunha maneira non a corto plazo, non para 2022, sino algo que se poda facer en distintas anualidades e que teñamos a garantía de ter ese diñeiro, que teñamos a garantía para poder planificar esos traballos, que non son traballos para facer nun mes nin en dous, sino é un traballo que temos que manter os 12 meses do ano e non só pensar no ano próximo, sino que esa financiación cos métodos que sexa, que lóxicamente nos permita a legislación, sexa a medio ou mellor largo plazo para poder recoller e ter atendido, porque lóxicamente creo que desde os concellos non temos a capacidade para poder dar cobertura a todo eso que é tan fundamental como manter, porque eu creo que hai tres partes importantes. A primeira, o mantemento; segundo, dinamizar; e terceiro, tamén, para que a nosa veciñanza potencie
e axude non a que todo isto tamén funcione, a esa boa acollida, neste caso dos peregrinos, pois tamén que tivésemos axudas para esa rehabilitación, para ese turismo rural, para esos complexos hosteleiros, eu creo que era fundamental. Moitas gracias. E por último, a alcaldesa de Barreiros. Ben, facer a intervención detrás de todos os compañeros facilita moito a cousa e vou utilizar o mesmo argumento para contestar ás 3 preguntas. Eu creo que a clave é a participación da veciñanza, dos concellos e a implicación desde a igualdade de todas as administracións. É fundamental que a xente local se sinta implicada nos proxectos que se presentan e para iso debe participar deles e coñecelos. É fundamental que os concellos nos sintamos implicados e participemos na elaboración de proxectos globais e que eses proxectos globais sostibles no tempo conten con financiamento, como decían eles, estable e continuado, porque efectivamente todas coñecemos os números, todas sabemos as necesidades que existen, que os recursos efectivamente son finitos, pero non podemos estar agardando a esas liñas de concorrencia na que entramos nunha especie de guerra a ver quen é máis rápido ou quen presenta mellor proxecto, sino que eu creo que temos que actuar como territorios respetuosos desde a igualdade e sobre todo desde a cooperación entre as distintas administracións. Pois moitas gracias. Ata aquí esta mesa de debate que eu creo que deixou moitas reflexións moi interesantes en riba da mesa. Está claro que todas compartides que o modelo turístico ten que ser un modelo turístico sostible, multiexperiencial, vinculado a moitas experiencias diferentes que poidan estar neste caso, porque falamos do Camiño de Santiago, vinculadas tamén ao Camiño, pero que hai outros moitos elementos de posta en valor dun territorio que non lle parezca a ninguén máis, pero realmente Galicia é un paraíso e temos moitas cousas que aportar deste paraíso para atraer a visitantes, un turismo dende logo intelixente ou compartides. Tamén é certo que cada un dos concellos ten proxectos únicos, propios e diferenciados, que tedes unha enorme preocupación por algo que tamén forma parte da rede de turísticos intelixentes do Estado, que é ter moi en conta as persoas residentes, que o turismo non pode estar alonxado de xenerar calidade de vida nas persoas que viven nos territorios, nos destinos turísticos e que ademais temos que manter o noso territorio, os seus valores medioambientais, naturais, culturais, históricos e patrimoniais. Creo que tamén hai unha demanda que compartimos e que eu estou segura que tanto a directora xeral de a Xunta de Galicia como o secretario de Estado tomaron boa nota, pero en todo caso imos a estar repetindo, porque non nos imos a cansar nunca de demandalo, que temos que ter unha financiación estable, non solamente para as cuestións vinculadas ao turismo, que claro que sí, sino vinculadas a poder ser ese elemento de proximidade que xenere riqueza, crecemento e benestar para as persoas, e aí na financiación estable con criterios obxectivos a longo prazo todas tamén coincidíades. E tamén, e por último, a necesidade de participación, de cogobernanza, de que se escoite aos concellos e que iso tamén hai que facerlos en órganos tamén estables. E, polo tanto, ademais de que temos un instrumento tan potente en Galicia como é a FEGAM, que defende a todos os concellos, pois que tamén en todas as cuestións, en todas aqueles instrumentos que se creen para o desenvolvemento de Galicia, que os concellos participemos activamente e que se nos escoite, entre outras cousas, porque así gañaremos todas e todos, gañarán as galegas e os galegos, e todas entendemos que os camiños a Santiago son un elemento que forma parte do patrimonio de todas e todos, e que aí particularmente temos que ser escoitadas e escoitados. Así que a mí me pareceu que foi extraordinariamente intelixente. Remato con unha cousa, antes de comenzar este debate, esta posta en común do papel dos concellos, todas estas alcaldesas extraordinarias plantexaban que a ver como saía. Eso nos pasa normalmente ás mulleres, que cando temos que falar en público pois queremos alcanzar a perfección, pois vos teño que decir que alcanzache desa perfección, que ninguén o podería facer mellor. Así que parabéns e moitas gracias.
Sí, es que tengo miedo. Sí, pero me dieron un orden de intervención diferente. Así, empiezo. Ben, bo día a todas e a todos. Aínda que me repita, vou a saludar a todas as autoridades presentes, secretario de Estado de Turismo, directora xeral de Turismo da Xunta de Galicia, presidentes e presidenta das deputacións, presidente da FAGAM, subdelegada do Goberno, alcaldes e alcaldesas, moi bo día a todas e todos, como decía. E aínda que me repita tamén, teño que empezar dando as grazas. Grazas ao Ministerio de Industria, Turismo e Comercio. En primeiro lugar, por estar aquí, representados na propia ministra e no secretario de Estado de Turismo, e, por suposto, por este Plan Turístico Nacional Xacobeo 21-22, un plan importantísimo, importantísimo para os camiños a Santiago, importantísimo para todos e todas os que participamos deles. Un plan como nunca un goberno de España apostara polos camiños a Santiago. É innegable e indudable o esforzo e a aposta que dende a Xunta de Galicia e dende os concellos galegos fixemos nestes últimos anos por poñer en valor os camiños a Santiago, e tamén é innegable que nunca un goberno de España fixera un esforzo tan importante como o goberno actual, así que, por esa banda, moitísimas grazas. Quero tamén, como alcaldesa de Betanzos e como vicepresidenta executiva da FEGAM, dar as gracias ao persoal da FEGAM pola magnífica organización destas xornadas e dar as gracias, xa se dixo na mesa anterior, magníficamente representada por 5 mulleres do eido local galego, pero dar as gracias por que se nos escoite aos concellos, porque os concellos temos moito que decir, moito que aportar, moito que reivindicar, como quedou claro, porque o camiño aporta moitísimo a todos os lugares polos que atravesa, moita riqueza económica e creación de emprego, como se falou na mesa anterior, pero tamén nos aporta moito aos propios concellos. Aporta outro tipo de riqueza, riqueza espiritual, riqueza cultural, patrimonial e social. E desa outra riqueza, máis en concreto, imos a falar nesta mesa que teño o prazer de moderar e que vou a presentar as 4 persoas que van a intervir. É unha mesa cun título amplísimo, do que poderíamos falar durante horas, pero temos pouco tempo, xa o adianto tamén. O título é Os camiños a Santiago, espiritualidade, patrimonio, paisaxe e paisanaxe. Nin máis nin menos.
E temos a fortuna de contar con 4 persoas referentes en diferentes eidos, pero 4 persoas importantísimas e que nos van a aportar moito de seguro. Vou a presentalas por orden da súa intervención. O primeiro intervinte é ademais un amigo persoal, entenderedes por que cando presente, que nos vai a falar da parte histórica do Camiño. Estou a falar de Alfredo Erias Martínez, doctor en Historia da Arte pola Universidade de Santiago, director do Anuario Brigantino do Museo das Mariñas e do Arquivo e da Biblioteca Municipais de Betanzos. Académico de número da Academia Auriense Mindoniense de San Rosendo e director da súa revista Rudesindus. Presidente da Fundación Luis Monteagudo, pintor, dibuixante arqueolóxico. A súa tese doctoral titulada Iconografía das 3 igrexas góticas de Betanzos e o seu último hallazgo, por resumir moito o seu currículum, porque podería falar moito tempo del, e como no seu caso no das outras 3 persoas desta mesa, é o ciclo escultórico de David e Betsabé na Catedral de Santiago, orixinario da Porta Norte ou Francígena, destruída no século XVIII. Alfredo falarános, como decía, da parte histórica do Camiño. A segunda persoa en intervir é a única muller nesta mesa, María Dolores Barral Rivadulla. Tamén resumo moito o seu currículum, discúlpame, Dolores, é profesora titular de Historia do Arte Antigo e Medieval no Departamento de Historia do Arte da Universidade de Santiago de Compostela, pertence ao grupo de investigación GI 1907 e Iacobus, Proxectos e Estudios sobre Patrimonio Cultural, dentro do cal desenvolve os seus traballos de investigación. No ámbito universitario dirixiu diversas teses doctorais e ten organizado diferentes seminarios e cursos de verán da Universidade de Santiago en relación co acercamento ao patrimonio cultural, como nas 4 edicións do titulado Arte, Historia, Xeografía e Cultura na comarca do Salnés. O terceiro intervinte nesta mesa e que nos falará da parte filosófica, teosófica e do simbolismo do Camiño é Felipe Senén López, a miña dereita, carballinés, formado na Universidade de Santiago tamén, onde ademais recibiu prácticas de museoloxía con Manuel Chamoso Lamas. Do ano 75 ao 97 foi conservador do Museo Arqueolóxico da Coruña, onde pide unha excedencia para pasar a ser técnico de cultura e museólogo da Deputación da Coruña. Numerario da Real Academia Galega e do Instituto Cornide de Estudos Coruñeses. É unha persoa preocupada, moi preocupada, constame, pola sensibilización cultural, creador e animador de varios colectivos como a Agrupación Cultural Avantar do Carballiño, Alexandre Bóveda, Amigos do Museo Arqueolóxico da Coruña ou dos Amigos dos Museos de Galicia. Ten unha amplísima actividade como conferenciante, divulgador e estudoso da historia da cultura galega e tamén nos eidos da arqueoloxía e a etnografía galega. E, por último, pero non menos relevante, nin moitísimo menos, a cuarta persoa en intervir será Xurxo Lobato e nos dará unha visión fotográfica do Camiño, dos nosos monumentos, paisaxes e paisanaxes. Xurxo Lobato é licenciado en Xeografía e Historia e académico numerario da Real Academia Galega de Belas Artes. Ten innumerables premios, vou a citar algúns, como Premio da Crítica en Galicia do ano 91, Fotógrafo do ano da revista Foto no 90 e 92, Premio Compostela 93 por unha reportaxe sobre o Camiño a Santiago, Premio Ortega y Gasset do El País no ano 2003, Premio Gallego del Mes do Grupo Correo Gallego, 2 premios Gourmand ao mellor libro de fotografía gastronómica, comisario do Premio de Creación Fotográfica Luís Casado da Deputación da Coruña, ten obra artística en diferentes museos como Reina Sofía,
participou como autor en máis de 60 libros con autores tales como Gonzalo Torrente Ballester, Luis Carandel, César Antonio Molina, Suso de Toro, Manuel Rivas, etc. Ten máis de 20 libros ilustrados sobre o Camiño de Santiago. Así que estou segura que as aportacións destas 4 persoas referentes da cultura galega tamén van a aportar moito a estas xornadas. E sin máis, non me enrollo máis, porque o tempo é o que doulle a palabra á primeira persoa en intervir, que é Alfredo Erias, esa visión histórica do Camiño. Alfredo, tes a palabra. Moi agradecido, bos días a todos, autoridades, señoras e señores. Para min é unha honra estar aquí, un agradecemento especial a FEGAM e ao meu antigo xefe Francisco Díaz Pereira, que como concelleiro delegado de Cultura durante moitos anos en Betanzos, pois foi máis que xefe, compañeiro e amigo para, bueno, entre todos levantar o que poidemos nestes, para min xa 40 anos de traballo como funcionario ali. Moi agradecido a miña xefa, a miña actual, a miña alcaldesa María Barral, que sempre me presenta con moito acarimo. Vou dar unhas cuantas pinceladas e non se asusten polos papeles, é precisamente para non pasarme de tempo. Aí estamos. Oi, perdón, e agora como se lle dá atrás? Ah, sí, aquí. Ben. Para falar do Camiño de Santiago, permítanme que lles diga moi brevemente que antes houbo, polo menos, outro gran camiño de peregrinación desde a península itálica ata os santuarios dos Finisterres atlánticos e as súas praias coñecidas nos documentos antigos como Arenas Paradisi, Areas do Paraíso. Era un camiño que documentamos nos Mirabilia do século III a.C., con prescripcións para axudar aos peregrinos. Volve a falar dese camiño Claudio Eliano no século II, en tempos de Septimio Severo, cando di nas súas historias curiosas que, leo literalmente, Aristóteles afirma que las columnas que hoy llamamos de Heracles, antes de recibir este nombre, tenían de columnas de Briareo. Más tarde dejaron de conceder importancia a la memoria de Briareo y dieron a las columnas el nombre de Hércules. O curioso é que en Galicia, nas excavacións do Facho de Donón frente ás Cíes, apareceron varios centros de estelas funerarias votivas dedicadas ao dios Berobreo, que é de supoñer sea o Briareo de que falan os escritores grecolatinos desde o século VIII a.C. Certamente o culto a Briareo no Facho de Donón desaparece alrededor do século III, pero outros santuarios costeiros do mesmo estilo permanecen hoxe transmutados en romerías cristianas, como é o caso de San Andrés de Teixido, coa súa fonte do Santo cristianizada tamén. Estes peregrinos antigos e supostamente as súas almas, máis alá da morte, viñan ás nosas praias a embarcarse cara ao paraíso das míticas illas dos Benaventurados no máis ignoto do río Océano, como eles lle chamaban o Atlántico. De feito, en certo modo, Galicia era para os antigos non só o fin do mundo, senón tamén o outro mundo, máis aló do río Limia, identificado co mítico Letes, o río do esquecemento, que as tropas de 10º Xunio Bruto se negaban a pasar. Pero, dito isto, quede claro que non afirmo, porque non teño probas suficientes, que o camiño de Briareo primeiro e de Hércules despois sexa precedente directo do de Santiago. Non o afirmo, pero non debemos perdelo de vista para futuras investigacións, tendo en conta, ademais, que o Camiño de Santiago ten derivacións a santuarios costeiros protohistóricos como o de Fisterra.
O que se coñece como a inventio ou revelatio do sepulcro do apóstolo Santiago baséase na tradición oral que nos conta que os protagonistas do achado arredor do 820-30 son dous no bosque e cemiterio de Libredón. O ermitaño Paio, que ve unhas luminarias extrañas nese cemiterio, e o bispo de Iria Flavia Teodomiro, que despois de 3 días de xaxún e meditación recibe uns anxos que lle revelan que nese lugar, no lugar onde Paio viu as luminarias, atópase o sepulcro do apóstolo Santiago o Maior. Acto seguido, Teodomiro, que é un obispo real que ten o seu sepulcro na Catedral de Santiago, rodeado de fieis, visita o lugar e dá por recoñecido o sepulcro nun edículo de pedras e mármore. Coincide este feito co momento de xestación de Europa ou, para ser máis precisos, do chamado Occidente cristián, e ese é o contexto político, ideolóxico e religioso no que se enmarca o fenómeno do xurdimento das peregrinacións a Santiago de Compostela. Pero ese Occidente cristián, esa Europa, constrúese en boa maneira por oposición ao mundo islámico invasor, e isto debemos telo moi en conta. As invasións islámicas irrumpen con forza inusitada no século VII, tomando o Imperio Sasánida, o norte de África, parte do Imperio Bizantino, e chegan á Hispania visigótica no 711. Pero non é só unha conquista polas armas do territorio, senón que conquistan tamén, a través da súa religión, o Islán, os seus preceptos, entre os cales destácanse a Jihad ou Guerra Santa e a obriga de peregrinar a la Meca polo menos unha vez na vida. O obxectivo da loita é que os infieis acepten a islamización e, unha vez conseguida, intentaríase a unidade política. Na Península Ibérica, entre o século VIII e X, inicianse as respostas ao poder islámico. O reino de Asturias, coa mítica victoria de Covadonga en 722, iniciou o proceso reconquistador. 10 anos máis tarde, no 732, Carlos Martel derrotou as forzas árabes do Califato Omeya na batalla de Poitiers, non moi lonxe de París, freando a expansión musulmana cara ao norte. O camiño daquela, no contexto desta guerra secular contra o mundo islámico, reforzase cada vez máis. E o románico primeiro e o gótico despois teñen sentido expansivo, sobre todo, polo camiño de Santiago, precisamente polo contexto político, militar e relixioso que impoñen as cruzadas. Por iso, fronte á iconoclastia islámica, o románico e o gótico apabullan cunha cantidade inesgotable de imaxes tomadas na súa meirande parte do mundo grecolatino e adaptadas a programas doctrinarios cristianos. En esa liña, o sepulcro do apóstolo Santiago era de gran axuda para reconstruir o Imperio Romano de Occidente desmembrado polos bárbaros, procurando así de novo a unidade territorial, unha mesma lei, unha mesma lingua, unha mesma moeda e unha mesma religión. Pensemos que a coroación de Carlos Magno como emperador do Sacro Imperio Romano Xermánico por parte do Papa León III ten lugar no ano 800, 20 ou 30 anos antes do achado do sepulcro de Santiago por Teodomiro. Roma no centro, Xerusalén nun extremo e Compostela no outro, formarían a gran fronte da nova cristiandade forte que se procura contra o temido Islán. Por iso, Compostela é imprescindible para que Roma obteña a centralidade da cristiandade occidental para reconstruir, en certo modo, o vello imperio. E, en paralelo, esa rede, a rede viaria que ven xa do Imperio Romano é a que sirve de base para a nova rede viaria
que será o xermolo do camiño de Santiago. O reino de Asturias, que ten como meta final nada máis e nada menos que a de levantar o vello orden cristián visigótico sobre as terras ahora islamizadas, inicia a Reconquista. E unha vez que os cristianos chegan a Toledo coa súa conquista no 1085 polo rei de León Afonso VI, o mundo islámico xa non fará máis que retroceder e desde ese momento, precisamente, cando o Camiño de Santiago pasa a ser case en exclusiva un fenómeno religioso. Cara ao ano 1140, o Códice Calixtino acentúa e xustifica a imaxe de Santiago apóstolo, o que adorna con 22 milagres, mentres Compostela, co seu sepulcro apostólico, queda sinalada como meta esencial de peregrinación da cristiandade. Vou rematando co que podemos chamar as distintas caras ou imaxes do apóstolo Santiago, porque elas fálannos das súas distintas funcións. A primeira é a do apóstolo como soldado de Cristo, en paralelo coa creación da Orden dos Templarios, activa entre 1118 e 1312, que podían matar o inimigo infiel sen que iso fose pecado, segundo a súa regla. Este marco favorece a aparición de santos cabaleiros con poucas diferencias iconográficas entre eles, dos que Santiago sería un dos principais, e tendo ao fondo como referencia iconográfica a imaxe dos emperadores romanos, fundamentalmente. Atenden estes santos cabaleiros ao código do cabaleiro medieval, cristián e medieval, valor, xustiza, misericordia, xenerosidade, fe, nobreza, esperanza, tamén a idea de guerra xusta, seguindo a San Agustín, é particularmente operatorio tamén neste contexto bélico da Reconquista todo isto que lles estou falando. Así se conta que aparece en varias batallas que xa non sonan a todos, como a de Clavijo, etc., que xa non vou a relatar. Esta imaxe de Santiago Cabaleiro vémola por primeira vez na Catedral compostelana, no tímpano chamado de Clavijo do primeiro terzo do século XIII, onde o apóstolo con espada e estandarte victorioso rodéase de orantes agradecidos, entendo eu. Desde logo, aí non están aínda os mouros que tanto temos todos na cabeza. Curiosamente, será máis tarde no tumbo B da Catedral de Santiago de 1326, cando os orantes desaparecen e no seu lugar vemos os musulmáns vencidos aos pés do cabalo, sendo esa a imaxe, unha das imaxes, desde logo, máis repetidas de Santiago, é dicir, o Santiago Matamouros. O que vemos na pantalla é o Santiago Matamouros de Santiago de Cacén, en Portugal, do século XIV. E na igrexa de Santiago de Betanzos, fago un paréntesis para decir que despois de Santiago de Compostela, e non é porque veña de Betanzos, pero a iconografía medieval de Betanzos, das tres igrexas góticas, dignos que a localidade de Galicia máis xacobea, polo menos desde o punto de vista iconográfico, é despois de Santiago de Compostela, Betanzos. Ben, pois na igrexa de Santiago de Betanzos, do século XIV-XV, como lles dicía, nun capitel da ábsida, vemos unha curiosa imaxe onde o cabalo é o protagonista, mentres que o apóstolo cabaleiro, co estandarte pero sen espada, está detrás, ao tempo que o apóstolo, como peregrino, está diante. Sen dúbida, a doctrina franciscana, contraria aos templarios, está aquí presente. As cousas mudan, todo muda nesta vida. O Santiago Cabaleiro é máis conxuntural,
máis ligado aos avatares políticos e militares dun tempo dado, o contexto das cruzadas na Idade Media e das guerras da Idade Moderna entre o Imperio Español e os países protestantes, e tamén das contendas derivadas da conquista de América. Neste senso, Santiago y cierra España, esa expresión, é un grito de guerra militar, unha invocación ao apóstolo que ten a súa orixe, polo menos, na batalla das Navas de Tolosa de 1212. E o papel do apóstolo como un dos símbolos do exército español, e mesmo como símbolo da unidade de España, chega, de alguna maneira, aos nosos días. Os mitos ligados a este Santiago Cabaleiro, naturalmente, son coherentes co que del se espera, ou se esperaba, o invocalo. Os mitos existen porque son necesarios. Isto é importante, creo que é importante reflexionar neso. Os mitos non aparecen porque sí nas culturas, senón que aparecen porque son necesarios. Georges Dumézil expresouno perfectamente. Di él literalmente: un país sen lendas morrería de frío, un pobo sen mitos está morto. Deixo para o final a imaxe de Santiago Peregrino, un tipo similar ao do pobre nas cantigas de Afonso X, pero que se distingue polo báculo e tamén, ás veces, hai variacións, pola escarcela, a vieira, a cantimplora ou a calabaza, dependendo. É unha imaxe en sí pouco ou nada conxuntural por oposición a do apóstolo como cabaleiro. Esta, a do peregrino, ten vocación de permanencia, case de eternidade. Conecta con todos os peregrinos que no mundo houbo, fose cal fose a súa meta xeográfica, e proxéctase cara ao futuro como metáfora dunha humanidade que, lonxe de enfrentarse en guerras fratricidas, irmánase no camiño onde as fronteiras desaparecen, onde todos temos os mesmos dereitos e onde as diferenzas desdibúxense ata desaparecer. A imaxe do peregrino xacobeo frecuentemente asóciase ás tentacións que lle salen ao camiño, sobre todo as de tipo luxurioso. De feito, o sermón titulado Veneranda Dies, inserto no Liber Santi Jacobi, relativo ás actividades das prostitutas, veñen dicir que esas tentacións eran moi reais. Di así, leo literalmente en castelán. Las criadas de los hospedajes del Camino de Santiago que por motivos vergonzosos y para ganar dinero por instigación del diablo se acercan al lecho de los peregrinos son completamente dignas de condenación. Las meretrices que por estos mismos motivos entre Portomarín y Palas de Rey, en lugares montuosos, suelen ir al encuentro de los peregrinos, no solo deben ser excomulgadas, sino que además deben ser despojadas, presas y avergonzadas, cortándoles las narices, exponiéndolas a la vergüenza pública. Na imaxe vemos un Santiago peregrino da alrededor de 1100, da porta Miegueville de San Sernin de Toulouse, elevándose sobre tentacións en forma de aves infernais e flanqueado por grandes báculos, vamos a chamarlle así, grandes bastóns, eses paus que levan os peregrinos, que son tragados por unha especie de máscaras teatrais á maneira greco-latina, pero que aquí representan vaxinas convertidas en bocas do inferno. Esta é a miña conclusión, porque nun canzorro da mesma porta, que é a figura da esquerda, vemos unha prostituta bella demonizada con patas de arpía, ou sereave, nunca está moi claro eso, e a vaxina convertida en boca do inferno, un monstro infernal, ca boca aberta, a lengua aí, en fin. E vémolo tamén nun capitel da Catedral de Santiago, figura da dereita, onde ademais a muller, unha prostituta, ten a nariz rota como símbolo distintivo do seu oficio, quizáis imitando os desastres na cara das enfermedades venéreas.
Estes que vemos son peregrinos do sepulcro do bispo Martín Zamorano do século III na Catedral de León. Se Europa se fixo camiñando a Compostela porque eran europeos os que camiñaban, hoxe pode dicirse que é o mundo o que se fai camiñando por ese mesmo camiño. Porque o sentido de globalización planetaria que hoxe estamos adquirindo merced aos medios de comunicación e a imaxe que da Terra temos desde o 23 de agosto de 1966, cando o Lunar Orbiter 1 tomou a chamada foto do século, ensanchou definitivamente as nosas mentes. Este é un peregrino xacobeo da Igrexa de Santiago de Betanzos, con un monstro tentador que lle sale pola súa esquerda e á súa dereita cunha planta simbólica do paraíso que o espera se vence as tentacións do camiño. Agora é máis posible que nunca un hermanamento real e positivo da humanidade para gobernar e coidar mellor a nosa casa, o noso planeta, e para preparar o longo camiño aos innumerables sistemas planetarios da nosa galaxia, a Vía Láctea, precisamente identificada tamén como un mito máis co noso camiño de Santiago. Non existe ningún camiño semellante na Terra que atraia a xente de todas as nacións como o camiño de Santiago de Compostela. Teñamos moi presente, moi en conta ese feito e actuemos en consecuencia. Coidémolo porque por el camiña o mellor de nós. Gracias. Moitas grazas, Alfredo. Teño que facer fincapé en que temos o tempo moi limitado e quero pedir brevidade, sentindo moito. Quitounos tempo a mesa anterior, a clausura e a continuación de nós, e o tempo é moi xusto, así que, sentindo moito, pido brevidade ás tres persoas que falan tan por falar. A seguinte intervinte é Dolores Barral, e nos vai a dar o seu enfoque da parte artística do camiño. Tes a palabra. Muchas gracias. Bueno, para ser breves, comenzaré siendo breve con los agradecimientos, con el reconocimiento de las autoridades y bueno, con el placer que quiero expresar personalmente por estar aquí como técnico, más que como un miembro de la FEGAM. Lo que quería demostrarles a ustedes es un poco el panorama de lo que supone el arte en los caminos de peregrinación a Galicia. He buscado las planimetrías de los 5 caminos perfectamente delimitados y estructurados, el camino inglés, los 2 caminos del norte, el camino francés y el resto de caminos solamente tiene una delimitación, que es la que está abajo del todo, que es solamente en el entorno del municipio de Santiago. Vale. Tenemos muy claro desde el punto de vista de la historia del arte y desde el punto de vista de la protección de los bienes de interés cultural cuál es el entorno del camino y del patrimonio que tiene. Y quería hacerles también hincapié, porque además me ha gustado mucho lo que se comentó en la mesa anterior, en ese mapa de Galicia, donde los rojos son los puntos más poblados y lo verde son las parroquias menos habitadas. Galicia, en sus caminos, es 90% rural y eso tiene mucho que ver con lo que comentaron las alcaldesas, que casi iba sintiendo, ¿no?, en ese acercamiento. Galicia tiene las estrellas, tiene sus 5 catedrales. Evidentemente, estas ya no tienen nada no nos tienen nada que decir. Son monumentos estudiados, son monumentos accesibles, son monumentos que hoy en día están abiertos por una serie de convenios a los que llegó la Iglesia, que permite que
Con mejor o peor fortuna podamos acceder a nuestras catedrales sin ningún problema y conocer sus interiores, ¿no? Que normalmente pues, solía estar vetado hasta hace unos pocos años el acceso a cualquiera de nosotros al interior de las catedrales, excepto evidentemente la Catedral de Santiago, que por su carácter de peregrinación no permanece cerrada y hoy en día muestra bueno, su esplendor mayor. Yo espero que los que no hayan tenido la ocasión de visitarla lo hagan porque yo, aún trabajando aquí, me escapo a ver cómo quedó la catedral. La catedral está espléndida y desde el momento que se le ha unido por fin el Pórtico de la Gloria es un bellezón de catedral. En todos los sentidos, ¿no? Los dorados. Yo soy medievalista, pero tengo que reconocer que me va gustando cada día más el barroco, ¿no? Nadie quiere el barroco en su plenitud. Estas son las joyas de la corona, evidentemente. Galicia pues, tiene esas catedrales, pero también tiene muchos monasterios, ¿no? Monasterios que jalonan el camino, monasterios que jalonan espacios, pero también monasterios deshabitados, ¿no? Tenemos muchísimo patrimonio. Ese ejemplo que tienen arriba del todo a la izquierda, a la derecha, es el monasterio de Monfero, que es un monasterio cisterciense abandonado, y abajo a la derecha también está el monasterio de Armenteira, del que hablaba antes la alcaldesa de Meis, ¿no? Que es de cisterciense y que también, bueno, en ocasiones tampoco aparece abierto pues, por cuestiones de la comunidad. A todo ese patrimonio tenemos que sumar las infraestructuras. Las infraestructuras son infraestructuras históricas. El hombre ha necesitado crear infraestructuras para poder recorrer el camino. Y ese es uno de los grandes olvidados en el camino de peregrinación. Galicia se construye a través de los caminos. Los caminos hay que salvarlos, los caminos hay que cuidarlos, los caminos son vías de peaje, los caminos hay que cuidarlos, hay que mantenerlos. Y en Galicia tenemos multitud de infraestructuras que recorren los caminos, infraestructuras que están protegidas, en ocasiones con mayor o menor fortuna, pero que son esa manifestación. Este es un ejemplo de un puente que hay cerca de Sigüeiro, en el tramo del Camino Inglés, que ha mantenido perfectamente su estructura frente al nuevo discurrir del puente medieval. También Galicia es un patrimonio de fortalezas, ¿no? No vamos a entrar en la parte mitológico-legendaria del patrimonio gallego en cuanto a los irmandiños y demás contiendas contra los nobles, pero sí es verdad que Galicia es un territorio donde la fortaleza sí normalmente está señalada, está significada, está estudiada, incluso está reconstruida, ¿no? Como es el caso de las Torres del Oeste, en esa vía de la que hablábamos antes del camino de peregrinación por la ruta de la ría de Arousa. Pero yo quería hacer un hincapié y bueno, es curioso que no sabía que iba a presidir bueno, sabía quién era la presidenta de la mesa, pero no sabía que era la alcaldesa de Betanzos. Y es algo en lo que han hecho incidencia, pues curiosamente, y que yo me creí que había llegado así yo a la conclusión, y es que nuestro patrimonio en muchas ocasiones está cerrado. El peregrino quiere saber más, no solamente quiere divagar, no solo quiere pasear, sino que quiere conocer. Y en ocasiones no hay manera de ver nuestras iglesias. Y ya no hablo de centros urbanos, como este caso es el caso de Betanzos, ¿no? Este es el caso de Santa María de Azougue, que a veces, si tienes suerte, el párroco se encuentra, lo localizan, te hablan, etcétera, etcétera, puedes verla, cuando es una riqueza impresionante, ¿no? El conjunto betancero, como decía antes Alfredo Erias, es un conjunto gótico excepcional. Y a ello quería ir, ¿no? En esa Galicia, fíjense los puntos densamente poblados y fíjense los puntos poco poblados. Galicia es rural, el 90% es rural y el camino discurre por el rural, sin grandes cafeterías, ni hospederías, ni mucho menos, ¿no? Y cuando se experimenta el camino, se experimenta el querer saber más, el querer conocer el porqué de un patrimonio que a veces no le damos importancia, pero que está ahí, que es parte de nuestro ser, los cruceiros, las capelas, las capillas, ¿no?
que siempre nos muestran un poco mudos, pero al mismo tiempo muy elocuentes, ¿no? Con esas flores que siempre están y que quien los cuida, ¿no? Y que son parte de la vecinanza, ¿no? de los parroquianos. Ese patrimonio es un patrimonio que es oculto a los ojos de la mayoría, porque es un patrimonio que es desconocido, porque es un patrimonio que está cerrado, porque es un patrimonio que está plagado de imágenes, de epígrafes que nadie ha leído, ni los historiadores hemos leído muchas veces, y que al paseante le pasa desapercibido. Grandes conjuntos como es el de la Lanzada está casi siempre cerrado, no podemos ir más allá. Este es el caso de Santa María de Castrelos, en el Camino Portugués también suele estar cerrado. Otros conjuntos también están cerrados, conjuntos con palomares, conjuntos con hórreos, conjuntos, en este caso es un ejemplo de un priorato a medio camino en el Camino Inglés, y que yo creo que esto es algo en lo que se debe hacer hincapié. Como historiadora del arte y como defensora del patrimonio, de nuestro patrimonio particular, este es un ejemplo de un románico, de una iglesia que está en el Camino Inglés, a mí me gustaría que cada vez que llego a un sitio, o al menos donde hay un hito, porque casi todos estos son... El camino es un bien de interés cultural, son BIC, el camino es un BIC, y hay que conocer todos los elementos del BIC. Y ahí yo creo que los ayuntamientos tienen un papel totalmente decisivo a la hora de que no tengamos que ver, como es el caso de Moraime, quedarnos a las puertas y ver en esta foto lo que es el interior de Moraime, porque Moraime solamente lo podemos contemplar a través de la ventana estratégicamente que hay colocada en la puerta y que se agradece, pero te deja a las puertas un montón de gente sin poder ver lo que guarda Galicia. Galicia guarda pinturas murales, Galicia guarda retablos, Galicia guarda rincones, y los custodios primeros son las parroquias. Y yo creo que ahí los concellos, utilizando las asociaciones de vecinos, utilizando los parroquianos, pero sobre todo enseñándoles lo que tienen, yo creo que son los mejores guardianes y los mejores difusores del patrimonio cultural. No las grandes estrellas del patrimonio, pero sí todo ese patrimonio intangible que forma parte del día a día de las parroquias, el santiño, la procesión, etcétera, etcétera. En estos tiempos de pandemia, si he aprendido una cosa, es que la gente vuelve a empezar a caminar, vuelve a empezar a recorrer los caminos. Hay mucha gente que ha conocido sus propios concellos durante este año de pandemia. Yo es que si no hubiera ido, no hubiera conocido tal parroquia. Yo creo que somos nosotros mismos los mejores protectores del patrimonio, los mejores difusores. Si la gente conoce, si a la gente le explicas, si la gente conocer y conocer lo propio es el primer paso para la protección. Más allá, luego ya de turismo. Antes en el vídeo había una frase que decía que el pasado son solo recuerdos. No estoy de acuerdo. El pasado es materia, el pasado es vinculación, el pasado es un patrimonio que entre todos debemos cuidar y que yo creo que habría que solucionar. Sobre todo el tema con la Iglesia. Yo comprendo que los párrocos muchas veces no dan abasto con las aperturas de los templos, pero yo creo que ahí sí podría haber, desde la formación y acercamiento a los vecinos a lo que tienen, hasta luego ya el que podamos tener los templos abiertos. Estos son ejemplos de asociaciones de vecinos que ellos son los que explican su patrimonio a los peregrinos, y yo creo que la vinculación de la defensa y del conocimiento pues está parte de nuestra labor. Esto es todo y muchas gracias. Moitas grazas, Dolores, e tamén pola túa brevidade. A continuación, voulle ceder a palabra a Felipe Senén, que nos vai a dar a súa visión da parte filosófica, teosófica e simbolismo do camiño.
Felipe, tes a palabra. Pois, autoridades, señoras, señores, agradezco moito esta oportunidade de adentrarme nun mundo interior, espiritual, que diría Vicente Risco, non? E gustoume que aquí unha alcaldesa de Meis falara do espírito, que iso espírito é o que fai a este cabo do mundo, a este confín misterioso, tanto que atrae o misterio e tanto que atraeu a tantos escritores. O realismo máxico americano naceu precisamente de moitas lendas e de moitas tradicións feitas a través do camiño, que é aprender a desprenderse, a tropezar con unha e outra pedra. Decía Herodoto que viaxando aprendín a filosofar, e efectivamente así é. E hai que enxergar, palabra difícil esa de enxergar, palabra moi galega, non ten traducción en castelán. Enxergar é, quizás, sentir, non? Enxergar é poñer os 5 sentidos, máis a intuición que o Espírito Santo que está aí. E, claro, si ten cultura, pero que é a cultura nesta sociedade de consumo? É un acto cultural? É un libro? É unha presentación? Non, non, a cultura é o que o ser humano cultiva. A cultura é a resposta que o ser humano dá a un problema acudindo a tradicións que non nos traición. As tradicións están aí. Ai, canta atracción ten unha taberna de pulpo, ou a boa panadería, ou a festa de tal, ou a festa de cual. Pero a cultura non somente son tradicións que transitan. A palabra tradición non é estática, transita ao longo do tempo. Isá Díaz Pardo, que se movía nas teorías de Risco, recolleu isto para facer algo que é Sargadelos, e que é o Castro, e tantas iniciativas. A parte das tradicións, na cultura está a creatividade, a imaginación, os que rompen e abren camiños. E aparte deso, algo moi importante que debemos de aprender para non inventar a pólvora que está inventada, que son as relacións co mundo, intercambiar a nosa originalidade na que radica a nosa orixe é originalidade, a noso aporte á cultura universal. E a palabra universidade significa unidade na diversidade. Volvamos ao senso estrito da cultura, máis alá da liturgia e máis alá de certas élites que a veces reducen o país a un acto ou a unha ceremonia. Un país de confín do mundo que abre portos, que abre camiños, que interrelaciona a paisaxe ca paisanaxe de forma moi sabia, pero tamén con unhos peligros, que son os peligros da aculturación. E nós estamos sometidos tamén a momentos de aculturación, que hai que tomar medidas ao respecto. Por exemplo, cantas festas están sufrindo tradicionais, a festa do Naseiro, os caneiros, a romería do Monte de Santa Tecla, o problema da botellonización, con todo o que significa eso. Que regulamentacións se están facendo ao respecto, con tanta degradación que supón eso en estas inmensas paisaxes tan curiosas, tan nosas, e das que quizá deriva o nome de Galicia, non? Este nome de Galicia que quizá veña, nin o sabemos, non? Que teña que ver con gal, co blanquicino, ou co cal, ca caio, ca pedra que nos marca, porque a pedra é o chan, a pedra é a casa, a pedra é o altar, a pedra é a sepultura. E camiñando aprendín a filosofar, a poñer os sentidos sobre as cousas, non? Un país que levantas unha pedra e aparece paleolítico, neolítico, edad do cobre, e ese mundo do confín dos verdes castros tan curioso. Que facer con tanto patrimonio? Escavar? Facer museos? Que facer? O mundo está solucionado. E eu teño un modelo a donde concurro con moita frecuencia. Teño varios. Irlanda, que vende o seu celtismo, cos seus grandes centros de recepción de visitantes, donde está a información, donde está a interpretación, donde está o que necesita un turista ao chegar ali, que son os servicios, a taberna típica, que as delicateses do país e o museo, para que quede a mamá ou o papá que non pode camiñar vendo un fil sobre todo eso. A praia das Catedrales, o Tecla, as dunas de Currubedo, San Andrés de Teixido, a mesma Torre de Hércules, non? Se non facemos eso, que o faremos ao cabo do tempo, pois nace o chiringuitismo, nace
precisamente toda unha degradación despois difícil de erradicar, non? O mundo da Provenza, que a min encántame, como venden a súa cultura. A cultura vende, dá votos, claro que sí, o piano toca e a gaita toca, se hai un bo pianista. É un problema, indudablemente, de sabiduría e de xestión. En Galicia temos exemplo, e en Galicia estánse abrindo camiños que dificilmente foron difíciles de recuperar, rehabilitar para revitalizar, senón o museo trai perdas. Os ingleses, no mundo dos castros, non excavan, deforestan para que se vexa todo, e xa se ve. Un árbor significa raíces significa que entran nos estratos arqueolóxicos, o árbol cimbréase, move, destruye todo o que hai aí. Pero claro, efectivamente, viaxando, aprendín a filosofar sobre estas cousas. E tanta unidade que ten nosa cultura que se están apoderando a veces dela. O símbolo desa Mao, que é converxencia, diverxencia, principio, fin, vida, morte, que é a concha de Vieira, que a toma a sel, os camiños, non? As grandes empresas de petróleo, que é un escudo. Risco filosofou sobre isto, non? A atracción da terra que afunde as raíces, a atracción da luz que levanta os gromos, e nós como as plantas entre a terra e a luz. Ese é a mística, ese é o espírito, ese é o misterio, oriente, occidente, nacer, morte, non? E ese camiño, os torques, que eran como cetros, como símbolos, que nunca se unen, o enigma da vida, o enigma da morte, as estelas funerarias, aquelas galaico-romanas que están en tantos museos, que teñen unha base que está atada á terra, o caos, o orixen. Logo, as tesis, que son os puntos que teñen relación de camiño, o camiño. E, finalmente, os símbolos solares, os símbolos cosmogónicos. Sabedes que Picasso, o gran creador, o que máis vende no marketing do mundo, co seu nome, inspirouse e formouse na Coruña, vendo pezas abstractas 2000 anos antes que o propio Picasso, non? En esta interrelación Eros e Tánatos, tan galego esa idea, o realismo máxico que dura aquí e que se inspiraron, dicía García Márquez en conversas que tiña a este respecto, como Borges, dicían que os seus antepasados galegos tiñan esa forma de contar en base ás súas tradicións aprendidas en tantas andanzas, porque foi un país que efectivamente creou camiños, creou portos, pero tamén, mea culpa, creou un imperio usando a un Santiago matamoros e mataindios, que hai que pedir perdón a ese respecto. E ao final aquí, o que quedou en Galicia é ese espírito que inspirou a xeneración nos, eses símbolos que eles usaban, non? En relación co grial, o vaso, esa reliquia que ahora goza a Catedral de León, o Cádiz de Doña Urraca. E remato dicindo que o camiño está feito de vello, que se seguirá facendo unhos pasos sobre outros pasos, que o camiño queda, o camiñante vaise, e sempre creando e innovando sobre el. Pero ollo, que tamén está aí a degradación tamén de unha cultura inmensa que se perde, non? Con tantas cousas a través precisamente desta gran andanza, non? Moitas grazas. Moitas grazas, Felipe, pola túa brevidade tamén, porque temos moi pouquiño tempo. Cedolle xa a palabra sin máis a Xurxo Lobato, que remata esta mesa. Non teremos tempo para un debate, así que con Xurxo remataremos. Tes a palabra. Benvirdos, grazas, alcaldesa de Betanzos, gracias a FEGAN, prezada ministra, prezada Nava Castro, bueno, prezados todos e todas, non? Agradecer a invitación a asistir a este importante aposta por parte do Goberno do Estado hacia o Camiño de Santiago. Importante porque eu, que levo dende o ano 1992 retratando o Camiño de Santiago, penso que ten que ser unha aposta de todos, de todas e de todas as administracións e da sociedade civil. Porque o Camiño de Santiago
como ben expreso vou expresar ao longo desta proxección de fotografías, é algo máis que un camiño, é a paisaxe, o territorio, é o patrimonio histórico-artístico, é a peregrinaxe, o paisanaxe, os peregrins, as xentes que viven no camiño. Non? Ben, este é un pequeno resumo da cantidad de libros que fixen, máis que nada para amosar o meu vencello, a miña vinculación hacia o Camiño de Santiago. Como dicía, dende o ano 1992, lembro, cando lle fun a proponer a editorial Lumber en Barcelona a realización dun libro sobre o Camiño de Santiago, lle sonaba algo, o Camiño de Santiago, pero como algo lonxano, como algo así moi teórico e tal. Eu convencinos de que iba a ser unha aposta editorial de futuro, de que desde Galicia se iba a apostar desde o Consello de Europa en aquel momento, das mans de Marcelino Oreja, se iba a apostar forte polo Camiño de Santiago e que iba a ser que iban a ter unha boa rentabilidade editorial, como logo se amosou, porque ese mesmo libro foi traducido ao alemán, e se conseguiu facer superventas. Ben, esta imaxe vou a intentar facelo o máis rápido posible, porque, estamos en un momento case en tempos de desconto. Por eso. Ben, esta é unha das primeiras imaxes que hai feitas no medievo, donde xa aparecen representados os peregrins. Esta é unha imaxe da iglesia de Alaitz, en Araba, no País Vasco, que ten unha importante referencia porque aparecen, efectivamente, xa peregrins, é dicir, xa o camiño como algo vivido, como algo tal. Esta é, se non é a primeira das primeiras fotografías que fixen dun peregrino no ano 1992, era un peregrino belga que viña, que era recluso, é dicir, que estaba preso, e que viña facendo o camiño como unha maneira de cumplir, unha maneira de cumplir un pouco a súa pena, como sabedes que se fai a través do camiño. Ben, un peregrino irlandés no ascenso polo camiño francés, na variante de Canfrán, reza ante un crucifixo subindo polo camiño. O camiño, en calquera das distintas etapas e momentos, épocas do ano que eu fixen o camiño, tanto a nivel personal como por temas profesionales, sempre topei peregrinos. Aí está, facendo esta foto, estábamos a menos 10 grados, era o porto, a zona, o alto del Acebo, xa entrando hacia o Bierzo, e aí viña un peregrín inglés, era o primeiro día do ano 2000, e viña camiñando co xelo, co frío, pero era igual. Sempre vamos a topar peregrinos no camino. En calquer situación, como este peregrino subindo hacia o porto, hacia Pedrafita, hacia o Cebreiro, a entrada, a porta do camiño en Galicia. Ou a grande chaira, a grande llanura de Terra de Campos, un lugar dentro do camiño para mí moi preferido, son un galego, estou xa entre parto de curvas, de subidas, de baixadas, esa llanura casi oceánica de Castela ten moito atractivo para min. Pois en calquera, ves a Invernía, na Invernía aí están os peregrinos camiñando, non é solamente un tema de Brao. Podo vos decir que na miña experiencia na primavera e no outono é cando veñen os peregrinos de fora de Galicia, os estranxeiros. De fora de España, os estranxeiros. E en xullo e en agosto, a miña experiencia que me di é que normalmente veñen peregrinos da península, os propios peninsulares. É dicir, hai incluso como épocas de ano que de alguma maneira van diferenciando. Este é un peregrino entrando no Cebreiro. Que é unha das cousas máis importantes para un peregrino? Os pés. Sin os pés non se pode andar. Os pés. Esta é unha estampa típica cando chegamos ao final da etapa do día, cando os peregrinos se quitan as botas, descansan por fin, liberan os pés desa opresión das botas, é unha estampa característica. Por un lado, uns peregrinos descansando ante a iglesia de San Juan de Portomarín,
e outro lado un peregrino descansando ante a Porta do Perdón na Iglesia de Santiago no Bierzo. E precisamente para descansar os pés hai que liberarse de botas no albergue resentado pola Orden de Malta en Ítero, ao final, o remate xa do camiño na provincia de Burgos, na Grande Castela e León, así descansan os peregrinos. Que o camiño, que o viaxe? O viaxe é moitas veces non solamente un viaxe, un camiño, é tamén un reencontro interior, é un viaxe interior. É dicir, os peregrinos moitas veces viaxan para reencontrarse a sí mismos. En esta foto, o que quero simbolizar, como outras máis que vamos ver, que o camiñante somente acompañado pola súa sombra, non? Ou como neste caso, este peregrino australiano que está conocendo o patrimonio, que está conocendo a Catedral de León. Ou este peregrino que empeza a xornada en Puente la Reina, cruzando esa magnífica ponte en esta importante localidade de Navarra. Ou, non podía faltar aquí, unha estampa de Betanzos, o camiño inglés que sale de Ferrol, entra en Betanzos por esta porta da muralla, unha vez que cruzan a ponte sobre o río Mandeo, e os peregrinos van ver a cidade tal. No Alto do Perdón, en Navarra, a escasos kilómetros de Pamplona, hai esta magnífica escultura alegórica sobre o que era o camiño medieval, sobre o Códice Calistino, que, por certo, moi mal fala dos navarros, pero alá eles e o señor Aymeric, non é o noso caso. Ben, ou esta peregrina italiana que encende unha vela no santuario do Cebreiro, donde chega como final de xornada e donde ela quere agradecer ao apóstolo que todo vaya ben e desexar chegar a Compostela. Ou a flecha amarilla. A flecha amarilla é o nome dun libro que fixemos Suso de Toro, o autor do texto máis seu, é un libro editado por o País Aguilar xa no ano 2000, a flecha amarilla que a que guía, a que acompaña continuamente os peregrinos. En esta foto simbólica do peregrino acompañado pola súa sombra, pero tamén pola flecha amarilla. Xurxo, teño que pedirche que abrevies o que poidas, porque vamos xa fora de tempo, por favor. Vamos rápido. Monasterio de Sobrado, bueno, pues nada. Vemos as maravillosas fotografías. Sí, me gustaría comentarlas, pero bueno. Teño que pagar o pato dos que se exceden. Pero la vida es así. Ben, lamento ter tan pouco tempo, non houbo tempo a ningún debate, só agradecervos de verdade a vosa presencia, a vosa sabiduría. Queda claro que o camiño a Santiago é moito máis que un traxecto, decía ora Xurxo, que un percorrido, riqueza económica, pero tamén é arte, tamén é historia, tamén é imaxe, paisaxe e paisanaxe, como se chamaba esta mesa redonda. Grazas e disculpas aos 4.
Sí, vale. Pues muchísimas gracias, ministra. Muy buenos días, casi tardes, presidente de la FEGAM, presidenta de la Diputación de Pontevedra, Coruña y Lugo, secretario de Estado, alcaldesas, alcalde, subdelegada de Gobierno. Muchísimas gracias por permitirnos también participar en esta presentación del Plan Xacobeo y en la clausura. El camino como motor de reactivación, recurso y producto singular, acontecimiento de excepcional interés público, el Xacobeo 21-22 y, por supuesto, uno de los elementos vertebradores de la sociedad europea. El Camino de Santiago y la celebración del Año Santo compostelano son marca Galicia, pero también marca España, como así se reconoce presentando este Plan Nacional Xacobeo. Este plan que nos hubiese gustado pues, que se presentase en la meta de la peregrinación para anunciarlo. Una presentación en la que tengo que disculpar la participación del presidente de la Xunta, Alberto Núñez Feijóo, al que nada le hubiera gustado más que participar en esta presentación, pero al que se le impide el hecho de estar pues, celebrando el Consello de la Xunta, que se celebra todos los jueves. Para Galicia, como para el conjunto de los territorios por los que atraviesa el camino, la celebración de este Xacobeo excepcionalmente prolongado, pues sí que es un tema prioritario. A lo largo de los años, el camino, sus valores, su diversidad, su capacidad de atracción, nos han enseñado que la peregrinación xacobea es un fenómeno universal, ejemplo de diversidad, de acogida, de capacidad de adaptación y, sobre todo, de cooperación, que tanto se trató aquí, y de solidaridad. Una cooperación y respeto institucional que siempre ha guiado la actuación de Galicia en la promoción conjunta de un camino que es fuente de riqueza mucho más allá de la económica, también social y cultural, para todos los territorios por los que atraviesa el camino. Y hoy me atrevería a decir más que nunca una reactivación emocional. Así lo hemos entendido desde la Xunta y esta profunda convicción es lo que nos ha llevado a trabajar de la mano de todas las entidades, de todas, sin distinción, y agentes implicados de un modo u otro en el camino, administraciones, tejido asociativo, el Consejo Xacobeo, el Comité Internacional de Expertos del Camino, las universidades y, por supuesto, el sector turístico. La visión de conjunto de todo ello pues, nos ha permitido también entender que el camino es un fenómeno poliédrico, amplio, diverso, que se enriquece con todas las aportaciones de los agentes implicados de un modo u otro con él. Por ello, desde la Xunta pues, también siempre hemos impulsado acciones y propuestas conjuntas en las que hemos procurado implicar a toda la cadena del valor del camino. Así lo hicimos con la creación de órganos conjuntos que nos permitieron avanzar en la conservación y puesta en valor del camino o con la puesta en marcha, por ejemplo, de las mesas del camino en las diputaciones provinciales donde los ayuntamientos y los concellos tienen su voz propia y así les escuchamos. Con ellos y con las comunidades autónomas también hemos compartido preocupaciones y soluciones para mejorar la seguridad y la señalización del trazado, para incrementar el conocimiento y la promoción nacional e internacional de las rutas xacobeas, la ampliación de la declaración de patrimonio mundial, es patrimonio mundial a los caminos del norte. Y ahora con la pandemia pues también nos ha servido para avanzar en un camino de Santiago sanitariamente más seguro. Galicia creemos que atesoramos bagaje, experiencia en lo que significa el Camino de Santiago desde un punto de vista patrimonial, cultural y turístico, conocimientos que pues también estaríamos encantados de compartir con todos ustedes. Y todo ello, bueno, pues es en esta presentación que significa y que para nosotros es tan importante el Plan Turístico Nacional Xacobeo 21 y 22, agradecemos el gesto y la inversión que supone como una excelente noticia para nuestro territorio. Una inversión que, sin embargo, bueno, pues nos gustaría quizás, si se pudiese aportar un poquito más, estaría bien. Nosotros llevamos con el Plan Director del Camino 2015-2021 invertidos 65 millones de euros
y en este plan que agradecemos enormemente, pero el camino, como bien se ha transmitido aquí, recorre por todos los ayuntamientos. Aquí en Galicia, que contamos con 313, recorre por 140 ayuntamientos, que es lo que supone pues, esa necesidad de inversión que sin necesidad de esperar a que haya un plan nacional Xacobeo 21-22 o otro Año Santo, pues sí que nos gustaría que esta inversión se repitiese todos los años. La celebración, bueno, pues sí que supone una oportunidad excepcional para el Xacobeo, porque es motor de reactivación imprescindible, no solo para Galicia, sino para toda España, como un polo de atracción y dinamización turística y económica para el conjunto del territorio. El Papa anunció aquí, en la apertura de la Puerta Santa, a través de su prelado, la prórroga del Año Santo en Compostela, al igual que Su Majestad el Rey hizo aquí la ofrenda del apóstol. Y ya, si me permiten, como estuve escuchando lo que sucedía en las mesas que se trataron y se debatieron, pues temas interesantes, sí que me gustaría decirles que hemos realizado 3 estudios con la Universidad de Santiago de Compostela del impacto socioeconómico del camino, de lo que representa el peregrino para tanto los vecinos y vecinas de cada municipio como el impacto económico. En términos económicos, el impacto agregado de los peregrinos es cualitativamente muy relevante. Cada peregrino supone el mismo impacto socioeconómico que 2,3 turistas nacionales. Y en términos de empleo, por ejemplo, el impacto es también positivo, igual que el impacto en el desarrollo del tejido turístico, tanto de alojamiento en los territorios por los que pasa el camino como de restauración. Y finalmente, en el que alcanza el impacto social, la percepción y opinión de los propios residentes ve en la línea de reforzar el impacto positivo del Camino de Santiago y fija población y facilita el desarrollo económico. Una valoración muy positiva, tanto por parte del residente como de los peregrinos, ya que el 98% recomendaría esta experiencia y el 83% afirma además que volverían como turistas, que aquí se trató en esta mesa de debate. En síntesis, la valoración de los diferentes elementos y características del Camino de Santiago es muy elevada, tal y como lo muestra pues, ese estudio que comentaba sobre el Camino francés, en el que destaca la valoración del entorno natural, la interacción con los peregrinos, la seguridad y la relación con los residentes. Siempre pongo el ejemplo que está por aquí el alcalde de Pedrafito Cebreiro, que es pues, uno de los municipios más cosmopolitas que pueda tener el mundo. Por ahí pasan 186 nacionalidades de los 204 países que están reconocidos por la ONU. Por eso, pues, hoy sí que me gustaría destacar el valor que tiene el camino y por eso agradezco, ministra, la presencia aquí. Quiero expresar que Galicia, como ha hecho siempre, sigue con la mano tendida para continuar trabajando, para que esta cooperación institucional aumente. Experiencia, diálogo, responsabilidad institucional han presidido siempre nuestras actuaciones y así seguirá siendo desde Galicia, con el objetivo de seguir avanzando en el conocimiento, el respeto y la puesta en valor de este privilegio universal que nos ha sido dado y que ahora está llamado a ser esa palanca, ese impulso sobre la que propulsar el relanzamiento de España como destino turístico, como uno de los principales recursos de la marca España en los 5 continentes y que el vídeo que nos presentaba precisamente la alcaldesa de Meis así lo recogía. La ruta jacobea sigue y seguirá siendo un fenómeno de concordia, confluencia de culturas que desemboca en Galicia y desde Galicia. Se proyecta al resto del mundo como un río que alimenta el territorio a su paso, aportando cultura, patrimonio, identidad, orgullo y también impulso para la recuperación socioeconómica y emocional. Muchísimas gracias. Ministra de Industria, Comercio e Turismo, Reyes Maroto, benvida a Santiago, benvida a túa terra.
secretario de Estado de Turismo, Fernando Valdés, por suposto, mesmo directora xeral de Turismo da Xunta de Galicia, Nava Castro, presidenta da Deputación de Pontevedra, presidenta da Deputación de Coruña, presidenta da Deputación de Lugo, subdelegada de Goberno, alcaldes e alcaldesas, autoridades, amigos e amigas. Saúdos e gracias por participar nesta xornada motivada por un Xacobeo excepcional de 2 anos en circunstancias tan particulares. Vou non facer agora porque se non me vou a esquecer, por suposto, moitísimas gracias a todo o persoal, tanto do Ministerio como da FEGAM, que han colaborado e traballado arreo para permitir que hoxe puidéramos reflexionar sobre o camiño. Gracias a todos polo vosso esforzo e vosso traballo. A forma de ser dos galegos e galegas reflite a esencia desta terra, forte, xenerosa, xenuína. A partir dese ADN común, as localidades, cada un dos 313 municipios galegos, enchemos o mapa coas nosas particularidades e tesouros e conquistamos a todo aquel e aquela que nos visita. Hoxe xuntámonos para reactivar e repensar, como se fixo, nestas xornadas posibilidades do Camiño de Santiago. Baixo este concepto englobamos derroteiros de peregrinación que teñen os seus escenarios en máis da metade dos concellos galegos, 10 percorridos que son, para o noso territorio, como as veas para o corpo humano, trazados, vertebradores e dinamizadores. Porque o camiño non só beneficia os concellos que o compoñemos, a prosperidade dun municipio favorece o desenvolvemento da contorna e, nese sentido, o camiño coas súas ramificacións supón unha vía fantástica e natural de activación. Segundo o Sceptur, en 2019, o ano antes da crise sanitaria de atoparnos nesta pandemia, o turismo representaba o 10,4% do PIB de Galicia. O 11% se falamos en termos de emprego, con case 110.000 postos de traballo directos e indirectos. E o sector crecía a bo ritmo. Se ben é certo que, aínda que a nosa comunidade ia gañando peso como destino turístico, con noso potencial tiñamos e temos moito terreo por gañar. E que se nos paramos a pensar, poucos lugares do mundo teñen tanta diversidade como nós: mar, montaña, balnearios, arquitectura, historia, festas, artesanía, natureza, gastronomía, cultura, e a lista podería continuar ampliamente. Témolo todo. A nosa terra é un privilexio para os que vivimos aquí, é un destino capaz de satisfacer calquera apetencia dende o punto de vista turístico. O seguinte capítulo na historia xa o sabemos e seguimos nel. Chegou unha pandemia, provocou o colapso e, gracias á vacina, estamos pouco a pouco saindo do túnel. E así, mentras que en xaneiro a oficina do peregrino registraba solamente 60 persoas, en maio superaba as 5.000 e en xuño, último mes coas estadísticas pechadas, achegábase ás 15.000. Os concellos que formamos os distintos camiños de Santiago estamos a facer todo o posible para que quen quera visitarnos e gozar desta experiencia o poidan facer coa maior normalidade e coa seguridade posible. E xa se está vendo que facemos todo o posible. Estamos a habilitar formas de hospedaxe para aqueles peregrinos que polas medidas anti-Covid non atopan aloxamento nos albergues. Extremamos as medidas preventivas, aumentamos os controis e servicios de atención. Son esforzos e sobrecustos que se suman aos que xa asumimos durante a parálisis socioeconómica polo confinamento, pero facémolo, iso sí, con gusto, polo nosa vocación de servicio público e sen escatimar. Agora que empezan a chegar as inxeccións económicas, os fondos europeos, é necesario aproveitalas e empregalas ben. Non se trata dunha transferencia para manter, para continuar o que xa había, senón que brindan a oportunidade de impulsar un novo modelo eficiente no seu grao máximo para gañar rendibilidade e prosperidade. Insisto que coa riqueza que temos en todos e cada un dos 313 concellos galegos partimos dunha materia prima inmellorable. Só temos que ter habilidade de sacarlle o mellor partido. Estamos, por tanto, nese instante crucial de análise e planificación que determinará o futuro e dende o municipalismo trasladamos dende o convencemento de que este cambio de ritmo de rumbo precipitado polo coronavirus nos pode servir para mellorar. O equilibrio entre rendabilidade e sustentabilidade é un reto que temos por diante e que require traballo da máxima calidade. Hoxe tivemos oportunidade de coñecer con máis profundidade o plan do Estado para ese gran motor co que contamos que é o Camiño de Santiago.
Tamén puidemos poñer en común, como así se fixo nestas mesas, reflexións e ideas e explorar valores que conleva o camiño. É un punto de partida. Agora temos que concretar proxectos e darlles formas. Un comenzo de comenzos, porque comentei antes, o tirón do Xacobeo impulsará ao resto do turismo e o turismo aos distintos negocios e actividades das nosas localidades. En definitiva, un pulo á recuperación económica da nosa sociedade. Os concellos somos os que coñecemos a realidade o día a día. O que necesitan e queren os nosos veciños e veciñas, e tamén o que podemos ofrecer a que nos visita. Aquí agora temos un claro exemplo, que é o camiño, unha experiencia que se vive nas rúas das nosas localidades, nas súas paisaxes, coas súas xentes. No noso ámbito é onde se materializa as cousas e o camiño, e, por tanto, o noso punto de vista e as nosas achegas son fundamentais á hora de tomar decisións. É imprescindible que as administracións locais participen neste proceso. Temos por diante, como dixen, un reto fascinante que requerirá do mellor facer de todos nós, a nivel particular e en conxunto. A excelencia, os mellores resultados posibles, que, por outro lado, son os que merece e espera de nós a cidadanía, só se acadan coa aportación e a colaboración, como ben se dixo tamén aquí nestas mesas, coa colaboración de todas as administracións. Ministra, teño que aprovecho para trasladar en nombre del municipalismo gallego el agradecimiento de las entidades locales por el apoyo que está dando a esta tierra el Gobierno del Estado, y espero que así se lo trasladéis al presidente del Gobierno, con las rebajas históricas en la AP9, con el compromiso en los plazos para la llegada del AMBE, ambas cosas muy esperadas por los gallegos, con las buenas noticias que también tuvimos ayer del mantenimiento de las entregas a cuenta de la participación en los ingresos del Estado, muy importante para las administraciones locales en un momento en el que todos tenemos dificultades de ingresos, y por eso este plan de hoy que se nos detalló también es un punto más que es muy importante para nuestro sector turístico. Así que el agradecimiento al Gobierno de España por parte del municipalismo gallego. Muchísimas gracias, ministra. Remato. Sigamos a falar moito, a falar, a pensar, a decidir e organizar xuntos, como estamos a facer no día de hoxe. Imos facer que de todo o que vimos de vivir ao longo de 2020 o que vai de 2021, mudemos a mellor. Por sorte, aquí partimos dunha situación, como dixen, da ventaxe, que é todo bo desta terra, empezando polas súas xentes. Non hai quen faga o camiño de Santiago non diga que a marca queda e que se leva na pel. Se di que Santiago non é el final del camino, sino é el principio. Ben, pois poñámonos en marcha. Moitísimas gracias a todos e a todos. Muy buenos días. A todos y a todas, querido presidente de la Federación Gallega de Municipios y Provincias, secretario de Estado de Turismo, directora general de Turismo de la Xunta de Galicia, presidentes de diputaciones, alcaldes, alcaldesas, representantes también de los municipios y asociaciones vinculadas al camino. Para mí es un placer estar hoy con todos vosotros en la presentación del Plan Turístico Nacional Xacobeo 2021-2022 y hacerlo además en el Hostal de los Reyes Católicos, que nos ofrece un marco ideal porque, como sabéis, fue construido entre los siglos XV y XVI para atender a los enfermos y peregrinos, y por ello es depositario de 500 años de historia del Camino de Santiago en Compostela, la etapa final de todos los peregrinos. Ya se ha dicho que el Camino de Santiago es sin duda uno de los productos turísticos más relevantes de Galicia, un camino que vertebra el territorio gallego a través de las distintas rutas que van desde el camino francés, el itinerario jacobeo con más tradición histórica y reconocido internacionalmente, pero también el camino inglés, el camino primitivo, el camino del norte, la Vía de la Plata, el camino portugués, la ruta del mar de Arousa o el río Ulla o el camino de Fisterra y Muxía.
El Camino de Santiago, sin duda, constituye un producto turístico consolidado internacionalmente por su atractivo único, no solo desde el punto de vista patrimonial y cultural, sino también natural. Hemos visto, sin duda, algunas fotos que ilustran la naturaleza viva que tiene el camino para los peregrinos, unos atributos que cada año santo se ven reforzados. El plan que hoy hemos presentado muestra el compromiso del Gobierno con España, el Gobierno de España con Galicia, con el Camino de Santiago y con el Xacobeo, que, como sabéis, lo hemos declarado acontecimiento excepcional de interés público. Un compromiso con Galicia que, como bien decía el presidente de los municipios, se plasma también en nuestras actuaciones, como la aprobación el martes en el Consejo de Ministros de una rebaja histórica en los peajes de la autopista más usada en esta tierra, la AP9, que supondrá un ahorro para los usuarios de más de 2.300 millones de euros. El plan Xacobeo, la llegada del AVE, las rebajas del AP9, sin duda, son muestras inequívocas de la apuesta del Gobierno de España por Galicia, de la apuesta por lograr beneficios reales para los gallegos y galegas, mejorar su calidad de vida, pero sobre todo para abrir las puertas de Galicia a todos aquellos que quieran conocerla. El plan Xacobeo tiene sin duda importantes inversiones para Galicia, pero me gustaría destacar sobre todo lo que representa el reconocimiento del Camino de Santiago. Permite potenciar nuestra oferta turística y crear oportunidades para todas las comunidades que lo acogen, especialmente para Galicia. Como se ha dicho, va a movilizar una inversión de 121 millones de euros y sin duda va a suponer una palanca para reactivar este producto turístico, mejorar la experiencia del peregrino, sobre todo después del dramático impacto que ha tenido la pandemia. Me gustaría destacar algunas de las inversiones que recoge el plan para Galicia, en particular los más de 22 millones de euros que vamos a dedicar para mejorar el patrimonio histórico del camino en Galicia, con 11 intervenciones en monumentos tan emblemáticos como la Catedral de la Virgen de la Asunción en Mondoñano, el convento de Herbón, el monasterio de Sobrado de los Monjes en A Coruña, el convento de San Francisco en Santiago de Compostela, el monasterio del Salvador de Saurenza o el monasterio de Oseira. Vamos también a destinar, como se ha dicho, 5 millones de euros para apoyar a la red de destinos turísticos inteligentes, un programa que va a beneficiar a ciudades como Orense, Santiago, Sansenso, Villagarcía de Arosa, pero también a las diputaciones provinciales de Lugo, Orense y Pontevedra. Una parte muy importante de este plan Xacobeo, es la promoción internacional que realiza Tour España a través de las distintas consejerías en el exterior. Actuaciones que ya estamos desarrollando, como se ha dicho, como la reciente inauguración de una oficina al público en Roma, situada en la Plaza de España, que tiene un centro multimedia interactivo que operará como un punto de información de Xacobeo. También, durante el pasado fin de semana, coincidiendo además con el Día de Galicia, hemos llevado a cabo distintas actuaciones de promoción, como Enciende el Xacobeo 21-22 en la iglesia de St. John's en Dublín o en el Southwark Cathedral en Londres. Actuaciones que ponen de manifiesto, como decía, el compromiso del Gobierno de España con Galicia, pero también con el resto de territorios por los que transcurre el camino, que por primera vez van a contar con un plan ambicioso de inversiones para impulsar este producto turístico que sin duda es un elemento vertebrador y cohesionador del territorio. Y me gustaría terminar referirme a dos planes que aprobamos ayer en la conferencia sectorial, dos planes de sostenibilidad turística que van a suponer una inversión de 7 millones de euros en Galicia. Los planes para desarrollar el turismo en A Mariña Lucense con la comunidad de los consejos de A Mariña y también Orense Termal con la Diputación Provincial, dos planes en los que las tres administraciones, la Secretaría de Estado de Turismo, la Xunta de Galicia y, como decía, la Mancomunidad y Diputación Provincial de Orense se ponen a trabajar juntas para desarrollar producto turístico en torno a nuestros recursos naturales y patrimoniales. Y me gustaría terminar con un mensaje de optimismo y pensando, sin duda, en cómo vamos a definir el futuro del turismo después de la pandemia.
Decía que el futuro que vemos para el turismo es un futuro con esperanza. Hoy el Plan Xacobeo significa, sin duda, una hoja de ruta que nos va a permitir crear en torno a Xacobeo, desarrollar un producto que es único, se decía, no solo por su valor económico y generador de empleo, sino porque es un turismo experiencial cada vez más demandado por los turistas que nos visitan. Y veo con esperanza el futuro del turismo por dos razones fundamentalmente. La primera es porque hemos sido capaces de resistir el impacto tan duro que la pandemia ha tenido en nuestro sector turístico, en nuestro tejido productivo, y para ello, como sabéis, hemos desplegado una ambiciosa red de seguridad que ha permitido movilizar recursos públicos por valor de más del 20% del PIB y, sin duda, ha permitido minimizar el impacto que la pandemia ha tenido en nuestro sector turístico. Pero también el segundo logro que hemos conseguido y que la ciencia, sin duda, nos ha dado son las vacunas. El proceso de vacunación, como sabéis, avanza a buen ritmo. Ya el 55% de la población española está vacunada en doble pauta y, sin duda, nos marca el camino para llegar a este objetivo de alcanzar el 70% de la población vacunada a final del verano. Y ahora nos toca, sin duda, construir juntos el futuro del turismo tras la pandemia y, sin duda, compartimos las prioridades. La primera, la más urgente, es la reactivación de nuestro sector turístico, porque solo se recuperará la economía española, la economía gallega, si el sector turístico se recupera. Pero la segunda, también muy importante, es abordar un proceso de modernización y de transformación de nuestro modelo turístico para mejorar su calidad, para hacerlo más sostenible, digital, inclusivo y seguro. Y qué mejor manera de hacerlo que con el Camino de Santiago, un camino que tiene todos estos atributos y, sin duda, el Plan Nacional es una excelente herramienta para revitalizarlo y potenciarlo. Como se ha dicho, es el momento que construyamos juntos este futuro del turismo tras la pandemia y, sin duda, podéis contar con todo mi apoyo, el apoyo del Gobierno, para que juntos pongamos en marcha el camino. Así que buen camino. Muchísimas gracias. Corta. A continuación, se realizará una foto de familia en el claustro en el lateral izquierdo.
Por favor, vayan saliendo hacia el claustro en el lateral izquierdo para realizar la foto de familia. Gracias.